Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Claro, como vou empezar en un programa na Radio Galega cando unha señora do público din vale todo? Isto non é o xeito que... Claro, vale furar e vale todo. A ver, é que isto non é un xeito de comezar un... Bueno, este programa de radio, mellor é un xeito. Vou facer como que a xente da radio non escoitou isto anterior, aínda que como estamos en rigoroso directo, isto non podo cortalo. Pero... Non sei se o sabedes, pero aínda que sexan as 8:30 pasadas, moi pouco da tarde, escasos minutos, segundos, somos os do Como que non, estamos na Radio Galega, e non só iso, senón que estamos en Lagulet. E por fin é martes! Pouco. Grazas. Moi ben, xente que berrando, cantando a canción dos Supermartes, e son as 8:30 da tarde. Imaginadvos como estará esta xente a 1:30 da mañá. Na cama directamente, porque non hai cuerpo que aguante, aínda que eles pensan que son novos. Imos comezar, pero como isto é un programa de servizo público, vou dicirvos que hoxe é 31 de decembro, por se alguén non o sabía, pero o 31 de decembro do ano 406, vándalos, suevos e alanos cruzan o Rin que estaba conxelado, empezando a invasión da Galia. Un pouco anticlimático, mellor para empezar así o fin de ano, non? Bueno, pero é a efeméride que hai. Non vos gustou. Bueno, pois é, que había. Ao mellor o que queredes, eu xa sei, é a análise fría e única de Alejandro Martínez Pini. Hola Pini, ¿cómo andas? ¿Qué tal, Carlos? Feliz ano. Feliz previo ano. Feliz fin de ano. ¿Qué tal? Bueno, pues... ¿Qué tal, a ver, este programa non podemos empezarlo mellor. Sabes, vou contar unha cousa aquí, que ademais están as protagonistas. Pini, nun principio, neste programa, era como Miliquito. Levaba un cencerro e non falaba. Levaba este facía así solamente. Pero un día estaban aquí na primeira temporada deste programa, estaban aquí unhas rapazas maravillosas por outra parte, isto digo en serio, aínda que parece de cachondeo, sabedes que vos quero moito. Sí, eran as Izquierdo Sisters, que non vou adiantar que están aquí connosco, para que sexa sorpresa despois. E dixeron elas un día, isto é real, dixeron, pois podía falar Pini. que non sabían elas o que falaba xa, el de... Porque Pini é un experto no chiste curto malo. En falar, sí. Sí, en falar tamén, pero ele é un experto. Entón, dixemos, pois que analice as efemérides, que é algo que dixemos, quen fai efemérides na radio? Ninguén. Veña, a innovar. Quen analiza as efemérides? Iso sí que non o facía ninguén. Entón chegou Pini a ocupar este oco que, mentres nos deixen seguir con este programa, xa veremos canto, pois vai seguir facendo. Non entendo as risitas, tampouco. Xa, a gargallada xa entendo mellor. Xa subiron os viños, Sí. Esta xente, como chegar a cea? Bueno, cean aquí. Temos empanada. Aparte, temos empanada aí debaixo dunha mesiña que temos. E o que podo facer é tipo como cando lanzan as gorras dos Supermartes, que tanto lles gustaba, lanzan as empanadas. Teño varias e que vaya collendo público. Iso xa vou vendo despois. Que as poñan así como leía. Bueno, dicíamos do 406 que chegaron os alanos, os suevos e os vándalos, co río conxelado cruzaron o Rin e comezaron a conquista da Galia. Ilústranos. A mala sangue o fixeron. Se estivera Gila, si iba a decir Sila, no, Gila. Gila, se chamaba, o inimigo, non ataquen hoxe, que tal? Pero como non estaba, entonces así cosas brutas facían. A sección de Pini, amigos.
Cousas brutas, di. É así a vida. Bueno, pois como é un especial de fin de ano, pois podemos empezar con música, non? Esa actitude, esa actitude. Como están ustedes? Esta sempre funciona tamén. Bueno, pois imos empezar cos convidados musicais desta noite de fin de ano que imos pasar xuntos ata as 11:30 da noite en un especial así breve, curto na Guedúas tamén, que facemos así un especial, pero disfrutades, sen dúbida algunha, da música, con este aplauso, de Levar Luthier. Got you under my skin. I've got you deep in the heart of me, so deep in my heart, you're really a part of me. I've got you under my skin. Try so not to give in. I think to myself this affair never can go so well. Try, I resist, I need to don't go so well. I've got you under my skin. Sacrifice anything, come with mine. For the sake of having you near, in spite of the warning voice comes in the night and repeat in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. You never get to win. Your own mentality. Your own mentality. Wake up to reality. Wake up to reality. This time I do, just the thought of you makes me stop before I begin. 'Cause I've got you, 'Cause I got you under my skin. Anything, come with mine. For the sake and have you near, in spite of the warning voice that comes in the night and repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. You never get to win. Your own mentality. Your own mentality. Wake up to reality. Wake up to reality. By this time I do, just the thought of you makes me stop before I begin. 'Cause I've got you 'Cause I got you under my skin. I sacrifice anything, come with mine. For the sake of having you near, in spite of the warning voice comes in the night and repeat in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. You never get where. Your own mentality. Your own mentality. Wake up to reality. Wake up to reality. But this time I do, just the thought of you makes me stop before I begin. 'Cause I've got you 'Cause I got you under my skin.
you 'Cause I got you. under my skin. Ba-da-da-da-da-da-da. 'Cause I got you under my skin. Levar Lutier, amigos, levar Lutier no especial de fin de ano. No, como que non? Ves, hai veces que digo, pa que produción dará tanto cotillón se non fai falta? En fin, bueno. No, moi ben, Como lle explicades logo aos vosas nais en casa que estades así? Iso é o que me pregunto eu, en fin. Nada, cousas deles. Estamos no especial fin de ano do como que non temos por diante algo menos de 3 horas porque xa empezamos hai, por lo menos, bueno, para min hai 7, pero debemos levar como 10 minutos de programa e imos comezar cos convidados. Cal é a miña cámara? Que é unha pregunta, bueno, por certo, se queredes ver na súa integridade o especial de fin de ano, que é algo que teño que explicar, que aparte temos aquí como un chill out, como se chama isto? Bueno, unha zona de lounge espectacular, pois se queredes ver o programa na súa integridade en vídeo, tedes Instagram TV e YouTube, e tamén imos ver, mira, vaiseme caendo, bueno, a ver, estou facendo unha broma de slapstick para os da radio, porque teño o micro nun pé, que como non o apreto, cada vez que vou falando, vaiseme caendo, non? E levo así dentro do principio do programa. Bueno, a ver, fago eu este programa, entendedes? Tampouco pasa nada, é o que hai. Digo que temos unhas convidadas de excepción que recuncan connosco un ano máis. Estamos, de verdade, eu personalmente moi agradecidos de que estean connosco e de que volvan repetir aquí e que veñan pasalo o mellor que poidan. Creo que imos pasalo todos moi ben con elas. Por iso pedimos un fortísimo aplauso para Marita, Lucía, as Izquierdo Sisters. Moitas gracias. Maravilla. Moitísimas gracias, estamos encantadísimas de volver, o como que non, de estar aquí con este ambientazo. Sí, repetimos a saída, non? Non pasa nada. No, por favor, non a repetimos. A facer a nosa broza improvisada, que, bueno, pega moi ben con este programa. Por eso sabemos que repetides. Antes que nada, queremos dicir que ningún polo morreu durante o saúdo. Mi madriña, por si algún... No sé. Bueno, pois, como ben sabedes, as Izquierdo Sisters, entre outras cousas, somos famosísimas por crear historias no momento, sin guión, sin preparación, e así a nosa vida. Bueno, necesitamos a vosa axuda. Precisamos que nos deades pois un pouco de información. Temos hoxe un azafaifo de excepción, que vai ser Carlos, xa o temos aquí preparadísimo. Porque vamos facer un xogo que se chama... Mari, como se chama? O abecedario. O abecedario. ¡Wow! O abecedario, ese gran esquecido da ensinanza pública. E do WhatsApp e do Twitter. E do WhatsApp e do Twitter. Sí, bueno, pois o abecedario vai consistir en que nos crearemos esta historia e cada vez que falemos unha das dúas falaremos comenzando coa letra que toque sucesivamente o abecedario. Por exemplo, decídenos unha letra do abecedario. A ver, os que sean tirando máis a, sabes, a eso. Os de GB... Ese. Perfecto. Pois ese, por exemplo, Carlos Tresandí está preparando no abecedario. Aí está. A primeira que falará comenzando coa letra S, así sucesivamente ata volver a chegar o S. Precisamos que nos digades, atentos moitos, ou todos, a ser posible. Solo moitos, todos. No, porque digo... Porque a veces é moito pedir. Pero unha relación. Os personaxes que vamos a facer son algo entre sí, vale? Poñemos un exemplo, amigas, vale? Pois con dese palo podedes nos decir o que queirades. Que poden ser? Gracias pola vosa aportación. Veciñas, algo máis? Algo máis? Para complementar. Nai e filla. Noivas. Estaba entendendo chorbas. Eu vou neno. Amantes é un gran clásico deste xogo. Sí, todo el mundo tiene la fantasía. Ve dos tías que se empaten. Y entonces cuando nos dicen amantes hacemos de pavos.
Porque Bueno, ya así está. é impro de maravillosa. Así é, Con que maravilloso. quedamos, Mari? Chorbonenas, cuñadas, primas, vecinas... Veciñas, quedamos con veciñas. Sí, que nos dixo Miriam. Veciñas. Sí, veciñas. Veciñas. Necesitamos poner un título. Mira aí na Sabemos que furna. tedes aí na furna moitísima información que entra cada semana. Pois Carlos Tresandí, diante de todo o mundo, man inocente, colle unha papeleta Que non dabas Non outro vos- abecedario e a que sexa caixa. o que Deus queira, porque sabe Dios. Non vos prometo nada porque aquí a xente ven moi mal, E marcha peor. Vai marchar Sí. peor. Bueno, Bueno, dicen, bueno. Bueno, toma. eso dentro... Alelo ti que me dá la risa, bueno. No, no, está ben, está para... Se alguén préndelle lume a Galloso, a primeira sospeitosa é Tania Fuejo. Padum! Putu pumpis. Pues, Pum. bien, Tania Fuego. con este título que nos vai servir de inspiración, se alguén lle prende lume a Galloso, a primeira sospeitosa é Tania Fuejo, imos tentar facer unha historia. Cun abecedario, como ben sabedes os que repetides e se non recordámosvolo, recordámosvolo, perfectamente dito. Me encanta. Queremos unha conta atrás, non é complicada, tranquilos, pois que xa bebestes. 3, 2, 1, como que non, vale? Para darlle así como personalizar, vale? Aplauso de cariño. Aplauso de cariño, bravo. ¿Preparados para esa conta atrás? ¿Sí? Comenzamos. 3, 2, 1, como que non? Sabías o que pasou este venres en Luar, nena? Teño toda a miña atención posto en ti. Contame, que pasou en Luar? Ui, non o sabes ti ben. Agora que aproveito a sair ao patio de luces a atender as barajas da miña nai, aproveito a conto, cho, nena. Sabías que intentaron matar a Galloso? Biche, xa yo dixen eu moitas veces, non chames tan tarde que a xente che colle manía, que están dormindo. Whisky! Whisky, botaronlle whisky de barrica e prenderonlle lume. Xesús, Dios mío, que me estás contando? Yolanda, a colombiana do bar de enfrente. Dixo que dis que era un whisky de barrica moi novo e prendiu por el enriba que daba gloria delo. Brillaba máis que Vigo en Navidad. Zorrería siempre te hubo mucha, por la televisión de Galicia. Ai, tanto a paja o candil e houbo que cantarlle a paja a Galloso que ardía por el enriba, La antorcha humana, la cona. Bueno, pero hai algún sospeitoso, porque isto verá que investigalo. Claro, que o hai. A primeira xa chegou a policía e xa dixo ti. A do cipo esta muller. Como se chama? Esta que é como así moi agresiva. A da Dices tú, gasolina. Tania Fuejo, dices Esa, tú. Esa misma. Fuejo teno todo, Pois o mellor foi ela, fíjate tú, Gracias a Dios que ese día dis que tiña unha indisposición, que estaba indisposta, e indispostamente non foi o programa. Quedou no camerino, dis que tuvo na cafetería, tuvo cos canteiros, recunqueiros todos, e cando chegou non daba do de sí, e non pudo ser ela que lle inflamou porque ela dis que lle dá a ginebra non é whisky. Habemos de ir nós ao seguinte lugar, porque se está Galloso de baixa que lle quixeron prender lume, o mellor pillamos cacho e presentamos nós. Ai, igual si, muller, vamos pa pedalo que como moito pode volver un pouco máis moreno. Joder, máis moreno! Mira que maquillan moito, Kilos e kilos de maquillaje leva en riba, Que o micro sujétase solo porque lle fai en plasto aquí e quedalle ali pegado co corrector de ojeras. El leva corrector de queixo, aparte do corrector de ojeras. Lola, eu penso que é o noso momento de saltar o estrellato. Chama aí e reservamos para ir a Luar. Mira, a lo vou, A lo vou vamos ir en bus, baixamos ali nos tilos, me falte Dios. Vou prender CTV inteiro adiante, van cheirar as margaritas. Non vas ti sola, que eu vou detrás. Si Dios quiere, volvemos con alguén do ganchete. ¡No! Imos petalo inteiro. Dios nos libre condenados, a lo vamos a por Luar. Di que sí. Oiches, vouche dicir unha cousa, podíamos facer unha sección nova no Luar, xa que vamos. Podíamos, mira, deixo a mamaca colombiana, que se leva moi ben con ela, que lle pon os culebróns todos dos turcos,
Ela vendo moro está feliz toda a tarde, bendita. E vamos, montamos, non sei que queres facer a sección, te cuéntame, yo me apunto a todo. Quero facer unha sección que se parece moitísimo a un programa que me gusta moito da Radio Galega. Sí. Escoítote perfectamente. Quero facer un programa, unha sección que se pareza moito a un programa que da Radio Galega me gusta moitísimo. Resulta que estou escoitándote a Berta calquera opción. Como lle queres chamar? Si Dios quere, vaise chamar Como que non? Oi! Para os da radio. Ese momento de silencio foi que pasei unha folla de máis, pero foi culpa miña. Podo... Podes decir o que votarnos incluso. No, por favor. Xa, creo que xa Podo incómoda. pedirvos, porque vamos ben de tempo, podo pedirvos unha rolda máis cunha letra e con outro tema, parecevos ben? Perfectamente, claro Sí, que sí. queredes vos, Si sí. está de acordo esta xente. Bueno, no, espera. Facémolos están... Bueno, aparte de se deixan de berrar os Save nenos, the chicken, home, save the chicken. pero facémolos pero se están un pouco máis vivos, ou seja, imos Mais- pedir unha letra e que digan unha letra rápido, porque antes parece que estaban un pouco a dormir. Collémolos desprevenidos. Claro, a Pero ver. ahora van decir rápido, xa verás. Veña. L. L de luar. L de lugar, vale. L del lugar. Vou buscar o L, que debe estar por aquí. Pon Mira. outro título. Vale, sí, agora sacamos A ver a outro. quen Xa matamos temos agora. Veña, sacamos a urna para os da radio. Sacamos temos a aquí. urna. A ver, mira, colle Non ti, remexe aí. eu xa sin mirar. Aí vas. Sí, E a o ver, título... sorte. Oi. É un relato curto, non? Ás veces pasa. Bueno, sobre isto faremos unha inspiración. Vale. Como se lleva lo de ser famoso y que todas las mujeres te ataquen por la calle? A mí xa me pasaba na escola, pero... Y más importante aún, ¿cómo lo lleva tu mujer? Bien, pues con esta pregunta imos facer unha historia improvisada na que os dos personaxes van ser algo entre sí, van ter unha relación. Disparade, que son entre sí? Mestra e nai dun fillo. Primeira vez na historia que sale esta relación. En serio, en Nai serio. dun alumno, sí. Compro. Sí, Sí. compramos. Mestra e nai dun fillo. Bueno, nai dun fillo vai ser nai dun can. Supoñemos que nai dun alumno... Bueno, pode ser nai dun can. Voy a meterme... Pues sempre, Hai nais de cuidado, dragones, pode haber nais de cans. Como se leva o de ser famoso e que toda a xente te ataca Sí. pola calle e tal, e sobre todo como leva a tua muller. Perfecto? Sí? Perfecto? Pois conta atrás en 3, 2, 1... Como que non? Luisa, quería falar con vostede porque estou moi preocupada por Adrián. Chega a casa moi estresado. Vostede non fai máis que suspendelo, Luisa. María, a nai de Pedrito, verdade que sí? Xa me parecía. Conteme, que a preocupa? Non, conteme vostede. A ver, por que Demo está suspendendo o neno cada 2x3? Porque o neno fai os deberes na casa. E o neno ten o seu tutor, e ten as súas cousas, e el ven cos deberes ben feitos de clase. Eu non sei por que vostede o suspende. Ñu, o seu fillo é un pouco ñu. A ver, que é bo rapaz, pero basicamente venlle costando bastante. O neno é como o seu pai. Vale? Eu non podo facer outra cousa. Todas temos o noso camiño na vida, e cando Melendi se cruzou no meu, eu non pude dicirlle que non. E vale que o neno non aparta moito das vacas, pero é meu fillo. Pois claro que sí, María, pois claro que sí, defendendo sempre... Pero podemos buscar solucións. Que solución queres se vivo aterrada? Meu Deus, que non sei que fai cando está fora da casa, que volve e escribe esas cancións tan terribles e claro, afectan o meu neno, que agora está facendo filosofía no váter.
reparte autógrafos. Básicamente, Pedrito reparte autógrafos entre as nenas do instituto. Bueno, entendo que como seu pai, claro. Sí, claro, sí. É que Pedro mira o que fai o pai e el copia. El copia, eu non sei que facer. Tío. Teño unha idea para solucionar o seu expediente académico de Pedrito Melendi. Ui, cónteme, son todo pabillóns auditivos, por favor. Vexamos. Que lle parece si en vez de seguir o currículum escolar habitual, que non dá, non poñemos a escribir letras que seguramente xa o faga mellor co pai. Well... Na nosa época en Miami, Pedrito xa fixo unha colaboración horneando nunha canción de Enrique Iglesias. Xil Ríos empezou da mesma maneira e resultoulle maravilloso. Fagamos iso. Y Marc Anthony tamén, me lo dijeron en Miami. Non sei se eso pode ser innovador, tal vez un currículum sobre artes, non sei, e traelo de incógnito ao colexio. Ahora xa lle cortei as rastas, que o pai vai co pelo corto. Pero empeñase en ir co cubo de Rubi, e claro... Zas! Hai que cortarlle o pelo tamén. Ah. É moi importante para que mellore a vida académica de Pedrito. A ver se podo. Se o pillo dormido paso a moto un... Belén, a súa compañeira de pupitre, parece moi interesada en Pedrito. O mellor podemos sacar de aí tamén algún tema para as revistas do corazón. Claro que sí, claro que sí. Teño que empezar a xustar cartos que vou a ver se me divorcio. Non firmei separación de bens, entonces igual apando. Pero, mentras tanto, teño que cargar o neno que salía cuspido o pai. Debemos seguir unha estrategia conxunta familia e colexio para sacar a Pedrito do fracaso. Xa que co pai non se puido. É que estou totalmente de acordo nese rescate do meu fillo porque, por favor, cun filósofo de barrio xa temos bastante. Filósofo de barrio, sí. Pero... exitoso. Gracias a Dios que hai moitos cartos que pagar nesa casa que teño máis luces co Belén. Hai un último tema que quería tratar con vostede, María. Igualmente la escucho, doña Luisa. Algo más aparte de que mi hijo es un tuzaruñú fracasado. Juan Carlos I, rei emérito, estaba na mesma situación, o mellor, tamén foi moi exitoso. Penso que deberíamos pedir asistencia a Zarzuela. Kilómetros hai daqui a Madrid, pero se hai que ir, vaise. Lo importante, eso sí... Mire que silencio dramático lle fago, María. Lo importante, eso sí, é sobre todo que non se entere Melendi. Digo por si lle vai a escribir unha canción ao fillo e xa, rematamos. Déjalo que escriba. Bueno. Fin de impro. As Izquierdos Sisters, amigos. Moitas grazas. Bueno, quedades connosco, non? Despois xogamos un pouco máis. Por suposto. Vou guardar o abecedario. Mamá. ¡Qué bárbaro! Aparte, cando paran así todos a vez, parece que pasou un camión por riba e atropelounos a todos. Bueno, en fin, estamos a piques de chegar ás 9 da noite, momento de escoitar a primeira canción que temos preparada para todos vos, para que tamén, bueno, estas cancións que poñemos nos fins de ano para deleitarvos, que son as mesmas todos os anos, porque sempre dicimos que canción o equipo do programa collería para poñer en fin de ano, e sempre escollemos as mesmas, para que vamos a cambiar. Pero antes de nada, hoxe imos facer unha primeira introdución dun convidado que tivo moita polémica neste programa, moita polémica que causou no seu momento esta temporada, sobre todo por parte dun dos colaboradores de Como que non, Fernando Requerre, declarou no ídolo millennial de él, e a verdade é que diste, pois tampouco, o mellor tampouco pa tanto, ou o mellor sí, cuidado, que temos que velo. E o caso é que decidimos convidalo e dixo, eu se vou un día que podamos tomar un copazo que estea justificado.
E dixemos, pois o día de fin de ano, que non pasa nada. Está aquí connosco un fortísimo aplauso para Fran Cañotas. ¡Fran Cañotas, amigos! Pero vamos a ver, pero Fran Cañotas. Sí, podes. Aí, podes. Venimos ver. Que sillón de patrón, chaval. Que... É super cómodo, Espera, vouche. Vale, que sí, que ti eres o que coloca, non? Aí estamos, no, ti perfecto así. Eso, pero vai me caer, como ti, non? No, así está ben, así está. Bueno, así que bueno, ti agarra aquí para que non se marche. Fran Cañotas, benvido. A ver, vimos un especial de fin de ano vestidos de... Por que un fin de ano, sai así? Ah, vale. Claro. Aquí todo o mundo colocado, mira, coas súas mellores galas e tal. Vale, porque a xente é moi seria, pero eu, por exemplo, eu que son de Arzúa, o pueblo, o do queixo, sabedes? O queixo de Arzúa que está. Non hai queixo mellor que o de Arzúa, non me viñades con San Simón, non hai queixo como o de Arzúa. Pois nós en Arzúa seguimos sempre así, en fin de ano. Moi ben, non respetamos moitísimo. Mira, vouche dicir unha cousa, como estamos chegando xa ás 9, vale. Estamos agardando hoxe o mellor Gloria Serra. O mellor. Gloria, Gloria Serra, Gloria Serra, Gloria, Gloria Serra. Bueno, en serio. A xente, non, de verdade, non, a xente pensará isto, unha coña, vos credes que sí. Non, a ver, eu escribín a Gloria Serra por Twitter. E dixo, meu mellor, hoxe estou por Vigo. Se podo, vou. Sí. Mira que vou ir con rapaces tal, que veñan os rapaces, non pasa nada. Que veño o equipo completo, o non do equipo programa. De investigación se quede. Pero non, entón, teño a capelán preparado que despois non me dá tempo agora, Pepe, pero dentro dun sintres, despois das 9, despois das 9. Despois das 9 falo contigo, a ver que estás xa esperando, agardando. Claro, dixeches que estábamos todos colocados. Estamos neso, vale? Vale, bueno. Vale. Eu veño de estar con él, eu veño de estar con capelán. No. Bueno, ao mellor prefiro non seguir sabendo nada disto. Imos escoitar a primeira das cancións, que é un clásico que sempre pide... pediu Capelán. Sí. Capelán, pediches, que canción pediches? Hombre, un clásico. Sí. Un clásico de fin de ano, por suposto. Cale. Un año máis de Mecano. Jova, non pode faltar. Non podemos escoitar outra, esa, ten que ser esa. Bueno, se non pon outra. Pero vaya señor, Quer dicir, dixen esa o show. Sí, pois esa mesma, veña. Escoitamos un año máis. Eu de Mecano sei nas todas, sabes? No. Bueno, pois xa cho contarei. Era un dato que daba. Vale. Era un dato. Escoitamos un ano máis e voltamos dentro dun anaco con Fran Cañotas e logo ven RQR aquí no especial de fin de ano do Como que non. Veño unha... Escoitamos a Mecano. Bravo! Mírate, que ven. Mi madriña, pois así seguimos no especial de fin de ano. Acabamos de escoitar. Que temazo de Mecano, Un temazo, que pero... temazo de Mecano. Oye, como cantaba a xente. Buah. Sí, Sabíadela todos, ao final, carallo. Podían facer agora unha xira de que se separan como Extremoduro. No. Que igual. Sí, Unha no, xira pero de mira, separación. ya saben, mira. Y en el reloj de antaño. Un año. ¿Ves? 5 minutos más. Para cuenta atrás. ¿Ves? Hacemos el balance. 5 Minutos más para la cuenta atrás. Bueno, nótase que Cañotas e Millennial esta non lle cadrou. Sí, home, sí, o que pasa Bueno, que... a ver, imos falar. Xa que estamos aquí, mira, nunca fago o programa para os da radio, que temos uns sofás que non sei se son cómodos ou non, pero eu estou aquí que xa me colleu a forma. Mira, caiume Olaf. Que tiraches? Na mesa, Olaf, que tiña Olaf na mesa. Me cago na leche. Porque como estamos en Vigo, fixeron a estrella de Frozen 2, dixen, vou poñer Olaf. Non, pero non poñas facendo pino, me pono aí. Claro. Digo, as cousas frikis respetan, Iso se ver. Non, aparte sabes que pasou? Que puxen Olaf porque dixen, como veñen aquí aos de Disney para poñer pasta para Frozen 2, a ver se nos cae algo. Pero non todo o temporal. Todo. Levouno todo Fabián. Fabián. Bueno, a ver, contanos, en que estás metido porque sabemos Está poñendo nervioso o micro. Bueno, é un sketch aparte, é un sketch aparte visual para os da tele e para os que están vendo por Instagram TV, tamén, todo íntegro. E Guedúas tamén, Carlos? Na Guedúas tamén. Que unha longa carreira auguro llevou o programa na Guedúas.
Vamos a tirar anos, aquí na que dúas. Botastes por fora neste Xa verás. programa, Por certo, antes de nada, Pepe, Que? algunha nova... Temos novas de Gloria Serra. Pois non sei, pues vamos a pulsar ao público, sí. Pulsar o Porque, non sei, ambiente é cuidado, unha non sei Pulsar o se che- ambiente é unha frase moi de televisión de Galicia. Unha cousa, non sei se chegou Gloria Serra. Vos vistes a Gloria Serra por aquí? No. Vamos a preguntar a este señor que se semella moito a Jason Statham. ¿Vostede viu a Gloria Serra? No, pero me gustaría verla. Bueno, es como o chiste do perro mistetas, vale, perfecto. Pero, bueno, pois xa temos o noso propia versión do chiste, pero con Gloria Serra. Creo que non veu Gloria Serra, pero me parece que hai algún famoso. ¿Hay algún famoso por aí? Oh, pois sí que o hai. Sí. ¡Ole! ¡David Amor, amigos! ¿Pero qué está pasando? ¡David Amor! ¡Venís! Hola, que tal? Boa noite. 2 anos despois volve a casa! Aí vai tú, Navid. Bueno. David Amor está con nosotros, amigos. Me acabo de tirar todo. Podo marchar xa. Si no- Vaya, quen contaba con esto, Pero qué sorpresa. No, Mira, no. estábamos agarrando por... Canto xa. Aparte, é que se sei que ves, teño un premio para ti na casa que gañache. Si son 66, que sei Cuidado, que Fran, que... Hostia, Amao- fuiches mamao, por qué? Amao, porque las carga el diablo, Oye, tienen sí, unha zona complicada. Siempre Gloria Serra, Gloria Serra. Non, a ver, espera. No, esto sí Eu que no. viñe porque me dixo que estaba ela. Pero non te chamou ela, David. No, Era- Gloria Oye, no. porque sapeouche dixo. A ver, chamou o portal, pero dixo, nadie nos contesta. Parece que no quieren hablar con nosotros. Isto sí que non estaba preparado. É rollo Gloria. Ostras, que alegría. a ver. Carlos, sí que estaba preparado, pero ti non lees a escaleta un puto programa, tío. O sea, esto le ha preparado un mes, que cho diga David Zamor. Sí, claro. Espera que non escoitamos a Cañotas. A ver. Sí, no, Cañotas, fala. Non pasa nada. Non, xa está. Ten boa voz, el berra. Ahora, eu solo veño para decirche vergonza de felicitación de Navidad que recibí Buah, eu tua tamén. Carlos. Eu tamén. Que asco. Que lamentable. Que impersonal. Que lamentable. Que de verdade foi Sí. amargaches máis as Navidades, No, eh. Que pero lamentable. a verdade é que iba a facer unha Apagamos as luces. Ia facer unha moi chula. Dixemos, Ia para esta facer- Navidad non ten sentido. Ia facer unha moi chula, pero realmente o do chocolate era verdad. Entón estaba grabando e de idiota, como eu son un idiota, estraguei toda a gravata esa que tiña terrible, horrible. Preciosa, porque feita de horrible. papel maché destes de envolver os regalos, papel Pinocho. De AliExpress, cuidado. Canto che tardou en chegar? Pois pedina en 2016 e chegoume entonces. Non, pero ben, foi das rápidas. Está casi ao nivel de cando se autopresenta no programa. Sí. Porque se Sí. autopresenta, sabes? Cambia a voz. Y bota tempo. Cambia a voz como que non nos damos conta de que é él, sabes? Cambia a voz e di, comeza, como que non, con Carlos Trasandí. Hola, amigos, compañeros. Pero que é iso? Pero que é iso? No, claro. O que pasa é que ti estás acostumado a traballar en programas de grandes orzamentos. Sí, claro. Aquí cando vou encher a ficha xa non poño todo o que fago porque senón dame vergonza, digo, Carlos Trasandí presentador, Carlos Trasandí locución, digo, Presentador, De autor, de edición, autor. Como é radio todo. que sabe a xente que claro. En fin, O resto bueno. da xente nada. Oye, que esto no de verdad No, debemos pero tedes hoxe unha montaxe aquí, cuidado, eh. Sí, cuidado. Bueno, Hai moita botella, pero... Bueno, quero que Polo resto ben. Sí, quero que saibades unha cousa. Eu xa coñecía La Boulette. ah, sí. Xa estivera aquí. Pero non Vas contar o mesmo que me dixeches a mí cando chegaches, porque o mellor non estás a piques de facer da túa carreira. Oiche, o vou che digo estrenar. cosa, o público vai que están cantando pa luar, eh. Levan un nivel... Cuidado, cuidado. Dilo por la edad ou por... No. Por, sabedes esas historias de fin de año de luar, non? Cando se grava. No, Sí, eu algunha vez caí ali. Ti eres un afectado, Sí, non? sí. Ti estiveches ali o ano pasado, non? E algún máis tamén. Sí, porque Que fin de ano pasa facerse todos os anos é o que ten. Pero pasoume como aquí, que entrei, pero non me acordo como salín. Foi así, de todas Mira, as veces. eu quería aproveitar para facer algo de promoción do que vas facer. Que vas facer?
que estás a facer, pódese contar algo do que estás vas a facer na televisión de Galicia ou xa o deixamos? Eu non firmei ninguna cláusula de confidencialidade. Pois entón, podes contar todo. Ninguna. Pues canta claro. Que te dijo? Que me ia ofender. Non era así. No, no. Que estou facendo un programa novo de gastronómico. Non hai ninguna televisión de Galicia gastronómico. Raro. En xeral. Sí. Ojalá que vaya unha festa con carpa, por favor. Pois estamos grabando unha competición gastronómica entre 5 cociñeiros afeccionados de Galicia contra 5 profesionais das comarcas. Entón, imos polas comarcas de Galicia, que hai 50 e pico. De momento non son tantos, só vamos a 13. Entón compiten 5 cociñeiros afeccionados contra 5 profesionais. E vai gañando a comarca... Pero en combate a morte ou como... Sí, a hostia limpia, capela. Vale. Collen as culleres, as potas. Creo que non o estás explicando ben de todo. Así, o sea, tal cual así. Quen é o xurado? Quen decide quen xurado cociña popular, 15 persoas da propia comarca, pois non sei, xente da vila, hasta veñen os da corporación, sempre ven o alcalde, non sei por qué, porque hai comida gratis. Sí, pode ser. Cadro. Pero sempre veñen os alcaldes, as alcaldesas, tal, e despois eso, xente da zona, e está moi chulo, a verdade é que moi recomendable. Looney Tunes y Noriega, si ven, gente de zona. Lo más. Gente de zona. Bueno, igual. Looney Tunes y Noriega. W sobreviviente con John Deltu, Romeo Mami. Sí. Toda esa xente. Miami os lo confirma. 2019. Bueno. No, en este caso 2020. Sí, ainda non cambiou. Eles teñen todo grabado do ano pasado. Nós tamén temos todo grabado deste ano, pero irá para o 2020. Fran, tú non te líes, tú di etcétera. Etcétera. Entón, basicamente iso. Non sei canto tempo levamos, posiblemente máis do que... Pero aparte neste programa, a min gustame que a escaleta se respecte sempre os tempos. Pues estabas absolutamente prevenido de que viña David Zamor, verdad, Carlos? Sí, vamos. Sabíamolo todos os do equipo e todo o público menos ti. Entereime hai 5 minutos, de feito. Claro. Non, fastídiame, porque se o chego a saber que agora que lle teño que dar un premio que gañou... Pero así quedades outro día. Pero así quedades outro día. Claro, bueno, un día que poidas ben. Claro, un día. Ya él te llama. Ya te avisa él. Si tú me llamas, nos vamos pa... Mala, ya está. Sin pijama. Moita botella. Hostia, Trisandí sin pijama, imaginadvos eso. Non o imaginades, non estades preparados. Está botando as mans a muller á cabeza dicindo no, Fixeime antes que leva tirantes como Don Manuel Fraga Iribarne, leva tirantes como Don Manuel. Por que tes ese estilo? Levo tirantes porque tive unha época moi de ska na miña xuventude. Era os que tiña. Entón, ti sabes o que é que estou falando cun millennial que non ten nin idea da referencia. Pero o ska en Galicia, cuidado. O ska e o heavy metal son dous grandes xéneros musicais que en Galicia só tedes que dar unha voltiña polo rural galego e ver cantas señoras aí sachando con camisetas de Metallica, Manowar, Iron Maiden, Supermartes, todo. Eso é máis gorra. Supermartes é máis gorra. Hai Viona, Supermartes, Ratibrún. Son os que levan... De Viona ten un par de las capelán. Es verdad todo eso. Ainda hai que hablar claro. Ainda tes. Bueno, imos ver se ven RQR porque resulta que es o novo ídolo millennial de RQR. Tamén son ídolo de calquera, Bueno, a ver, tampouco ten el, sabes? Quero dicir. Aparte ven moi ao caso que veña o autoproclamado cómico máis sexy de Galicia contra o cómico máis sexy de Galicia. Claro, que David Amor. Bueno, claro. Damos un aplauso a Fernando RQR. Bravo. Pois veña, que pase. Bravo. Senta aí se queres, David, senta aí no sofá, sí. Traspaso de poderes. Sabedes o que pasou? Eu tamén iba a quitar a camiseta, o que pasa que chegou el antes. E dixen, bueno, pois xa tal. Eu sou máis peludo que ti. David, hai empanada debaixo desa mesa, se queres comer, a parte da cortada, se queres máis, hai a tira dela. Dixo David Augusto o produtor, non corto máis. Digo, coño, para que comparamos tanta comida? Empanada Tampouco sobra. puxastes tanta, Bueno, porque non Fran, é moito comer aí, Vale. Miña nai, queridinha. Pero somos moita xente aquí, mira toda a xente. Pero esta xente non come nada. Bueno, antes de nada, Vive do aire. Antes de nada, decir que
mellor a Tres Ti Andí. sabías algo disto? No, entereime hoxe tamén. Ah, vale. Pero bueno. Non digo porque... Antes de nada, mellor ver a Tres Andí sen pixama que con pixama. Porque ten un pixama que hai que velo. Vas contar o de Nurellev. Violeta ten un pijama... No, conta, xa da igual. A ver, levo aquí 13 anos, a xente non ten xa ningún tipo de respecto por min. É Conta o de Nurellev. ten un pijama a ver, de... conto No, che. conta a ti mellor, conta a ti porque... A ver, eu teño un pixama, non é un pixama realmente, son uns quecedores. ¿Quecedores de qué? Quecedores de bueno, como das Eva, cachas. Terrible, é que se che terrible, digo Eva Nazarre ti non entendes porque No, ti claro, non pues son millennials. Claro. bueno, Eso hai que Lali- verlo ahora vou che Bueno, hai facer que o verlo, test. é verdad. Lali Ruiz tampouco che Bien. sabe. Bueno, é igual. Becky G. Lali Ruiz. Becky G, bueno, pero así como de algodón gordo, con estrías en lila. Violeta, Entón, así que un- pasa? Que, a ver, vou contar a miña vida. Ten buratos, ten buratos en sitios complicados. Bueno, porque ten moitos anos. Entón, que pasa? Que a mí pola noite entra o frío no estómago rápido. Entón, eu son de Julián Muñonismo. Tira para arriba deles. Eu meto, claro, isto é así. Eu meto a parte de arriba por baixo e para arriba a goma, para que non se me vaya. Son eu en pixama. Agora xa estás imaginando que estás mellor, verdade? E marca cheio... Bueno, tampouco vou falar da miña vida privada. Todo No, non se pode xa acabas de contar. contar. Iso deixo a imaginación do inte. Que tal, Fran? Encantado. Ídolo a tope, No. Sí. Ah, vale. É polo cable. Teño que facer palanca, vale. A Aí, xente aí. está moi equivocada porque a min tamén Lucía Rodríguez que estivo aquí chamaba Sí. millennial. Sí. Pero a Wikipedia, que é a enciclopedia de sabiduría do século XXI. Sí, por suposto. Claro. O Dai hai que tumbaburros sacar- que aí dicía o hai avó que- deste señor. Na Wikipedia poñía Sarzúa e poñía donde salen os homes máis sexys do mundo. Entonces, di é verdad. Di é verdad esa Wikipedia. Bueno, a Wikipedia di que os millennials son do ano 80 pa diante. Entón, aquí hai moito millennial. Calma. Por alusións. Os millennials xa empezan a ser xente maior. Claro. É que os rapaces novos son Claro. generación Z. Claro. Oye. De zurraspa. Isto dixo yo. Vas come vai. Sí, colle iso, claro, non o deixes no chat. Oye. E o O móvil, móvil e polo todo. móvil, o chan. É que David Amor David. entrou para os da A radio tope. non o saben. Quitou a camiseta, Buah, fixo unha veña. barbaridade e quedoulle todo polo No chan, chan, no medio no do chan. escenario. Bueno, agora Non te preocupes, porque se es millennial ou non, xa cho digo, vou dicir eu dentro dun Estou rato. nervioso. Él fai Ahora un sí que estou test. nervioso. Claro, Hasta ahora claro, non fai estaba un test. nervioso, pero sí que estou nervioso. Veña, va. Por certo, outro día vin a David, xa que está, que non sabía que viñas hoxe. Presentando un tema do admiración total. Presentando a inauguración dun tanatorio sí, con maravilloso, humor maravilloso. que xa é, cuidado, es que eso hai que ter pelado e todo, Porque cuidado, Maravilloso do tanatorio que me chamaran a mí. Non, o rollo é como que Como pasa pola rematas, cabeza, como- non, que che pasa pola cabeza cando recibes unha chamada de quen sexa dis, mira, que vamos a hacer a presentación, podes vir, e ti dirás, vale, sí, que? Non, un tanatorio. Digo, bueno, pero fixo ben o condenado, Non, sí, Digo, non. o público non creo que se queixe. E o chiste está moi feito xa, non? Porque despois había pincho, digo, non habrá fiambre, non? O sea, que decir, era todo unha tras outra. Sabes que en Pereiró aquí cando abriron ao principio de todo, na cafetería tiveron que quitalo. Porque había na carta, isto é Claro. real, bocadillo de fiambre, Hombre, dixen, que- mira, pon chourizo ou algo, porque... Chope, aunque Queda sea. raro. Chope. Queda raro. bueno, veña, dale, Bueno, dale. imos ao test millennial. Veña. Para empezar, hai que facer normalmente fago eu o convidado falla como unha base musical. Eu fago canto por riba. No, aí mellor. Pódese comer empanada. Sí, dalle, sí, dalle, adiante. Este micro está me molesta. Sí, está che Ahora molestando. mellor. A ver se agora. Aí, sí, no. No, bueno, No. é igual, non te preocupes. Pero temos Falamos, pero hai micros, temos pues será por este, micros temos- aquí, será me por cago en la micrófono. mar. Toma Dalle este outro micro aí, Chama Carlos. Toma, colle E este. despois dicirme Aí que está. estou en programas de cartos. Venga, Eh. Veña, eu fago chivit vos. Home, por favor. Veña, va. Aí va. Momento random outra vez da temporada. Solo sei facer unha cousa, Pues nada me máis. vale, Ahora Veña, va. entendedes por que Veña. deixan de Que é o que funcionar tes? os micros, non? Veña, va. Puedes Hai comer por cuspir. debaixo, come por debaixo. Ti come aí, come. Va. Que sone, Dalle. mastica aí. O que test. Que é o que test. Que é o que test. Que é o que test.
Impresionante. Bravo. Iba aí. Impresionante. Non, o mellor Pero foi... que é iso? O mellor foi como David foi Empastou ben, o bombo de toda a partida. Sincronizou aí, Non vai empastar. Veña, va. Bueno. Veña, va. Empastou. Imos aló. Primeira pregunta. Pum. Hoxe hai máis preguntas, ademais, do que do normal. Vale. Sí, non pasa nada. Se ves, vou cortando. Sempre digo o mesmo, é fin de ano, non vos preocupedes polo tempo. Logo chego a metade do programa e digo, que ben, hai que tirar hai que todo. cortar, non te preocupes. Non pasa nada. Naciches entre 85 e 95? Sí, no 1992. Un tanganiño para Fran Cañotas, o meu ídolo millennial. Vamos. Moi ben. Bueno, puntúan tanganiños. Sí. Do 1 ao 5, sabes, non? Non, que Fran escoito o programa, a ver se me entendes. A ver, de vez en cando, tampouco escoito todas as semanas. Bueno, cando podes, escoítalo. Claro. Segunda pregunta. Normalmente digo unha frase dunha peli e ti tes que adiviñala. Vale, pero hoxe vou ir máis aló. Entrou alguén en Quen entrou? Dios, que ilusión. Entrou alguén la gulete. Entrou el de la gulete. La gulete. Un momento, última hora. É Gloria Serra? No. Vale, seguimos. Vale. No, pero non. Pero que acaba de ser isto? Entrou Gloria Serra. No, entonces seguir. No, digo que podemos seguir. Sigue, se entra Gloria Serra, paramos todo. Gloria Serra. Non era. Bueno, aí anda. Mira. Bueno, veña, dalle aí. Vai máis aló. Película, sí. Normalmente fago frase, pero hoxe vou a facer un anaquiño de canción. Por favor. E a ver se adiviñas. Por favor. Non é millennial, Vale. pero este ano, nesta década, fixes un remake. Vale. Bueno, xa sei de que me estás falando. Seguro, veña, dalle. Dalle, xa sei de que me está... Mira, xa... Destes do clavo, veña, dalle. Oh, doobie-doo. Quiero ser como tú. Doobie-doo, quiero dar como tú. Doobie-doobie-doo-ba-doo, a tu salud. Oh, dímelo a mí. Doobie-doo, si hay fuego aquí, me lo traerías tú. É que... Tío, por... É que... Isto... Por favor. É que como non... O dos polos vai me perseguir toda a noite. É que como non vai a ser o meu ídolo millennial. Por favor. É que ten que levar máis dun tanganiño. No, máis dun tanganiño pode ser isto. 3 tanganiños, veña, va. Non te pases. Bueno, un tanganiño e medio. Dalle un con dous mereceo. Sí, a prova vale un, eu levas tiña unha profesora de galego que se chamaba, bueno, Di como se chamaba. A ver, chamaba. chamábamos ya aspiradora. Vale. Pero porque non é o mellor mote. Como me estés coitando. A ver, que estás a piques de ser unha estrela en potencia. Estás acabando coa tua carreira antes de empezar. Que se chamaba aspiradora porque cando fumaba moito, entonces facía cada vez que tal. E a tipa falando dun condor do tanganiño, a tipa sempre me poñía 4,99. Entonces iba dicindo os números, as notas de todos, non? Entonces iba dicindo tal, non sei que, 5, tal, 7, decía Francisco Rego González, que é o meu nome, non? Francisco Rego González, 4,99, un 4 na avaliación. E poñemos un 4, E poñemos un 4, eso é fatal. Igual chamarlle aspiradora non axudaba, Quen foi o precursor dese mote, Fran? Ese é Claro, importante sabelo. ese te estaría ben. Eso queda... Vale. Por si estás coitando lle dá clase a meu irmán. Que aínda están activos, maravilloso, moi ben. O tabaco non é tan malo, Aí non se ve que... Buenismo. Non, e a familia Rego tenche un cariño moi grande, moi grande. Cristina, un bico, Cristina. Pero igual por aspiradora non sabía. No, que va, non o conocía todo o instituto. É que viro. Veña, dalle, vamos co test. Estamos en fin de ano, fin de década. Bueno, o de fin de década debería que... Non é fin de década, exactamente. Como non? No, é cando se pasa o un. Non estou de acordo. Non imos entrar. Quítalle 0,2 tanganiños. Outro como...
0,2 tan aniños menos. Outro como Jorge Mira, que un quere cambiar a hora, outro non se pode ninguén de acordo. Bueno. Veña. Bueno, dalle. que se fai en Filipinas? Como? Que se fai en Filipinas para celebrar o Ano Novo? Buah, pero aí dá emocións, tío. Ai, boa, vale. tranquilo. Bueno, de la opción Vale. se quere. No, a mí se me pide o meu ídolo millennial. Bueno, vale, claro. Frank Aquí Cañotas, hai enchufe aquí. que xa o digo eu con Va. NH. Talan unha árbore para cenar todos en riba. Eso é moi bonito. Este é unha que podría ser. Ojalá fose Que eso. rollo Ojalá. familiar máis bonito. Vamos talar árbol de fin de ano, non? Eucaliptos. Eucaliptos. Vístense de topos. Vístense de flamenquitos en Filipinas ou comen 12 filipinos. Comen Espera. 12 filipinos ou 12 filipinos? A ver. Porque poden comer 12 filipinos. Eso xa sería chunguísimo. Eu No. aposto por comen 12 filipinos, tío. Comen 12, en verdad. Pero de chocolate branco ou chocolate negro? De No, que estás falando? no, estou falando de 12 persoas. tipos. Vale. No, comen 12 filipinos. No, pois non sei, talarán a árbore, digo eu. No. Espero que sea eucalipto. No. Chuculú. Chuculú, Rodrigo Vázquez, chuculú. Vístense de topos, Fran. Vístense de topos. Vístense de topos, Pero por en serio. qué? En Vístense Filipinas, de que a mí que me preguntan. E por que se viste de Eu que topas? sei, eu Pero puxen ali. que pregunta millennial é iso? É unha pregunta millennial de fin de ano, non? Quita outros 0,2. Vas quedar sin ningún, Vas quedar sin ningún. Vas ao final. sacar 4,99. 4 no test. 4 na Valencia. No, é que él, así como dá alegremente, logo vai quitando que flipas, Hombre. Non me dará conta. Claro, non, xa cho digo. Bueno, 1,8 tes, a lo Bueno. tonto. Tiñas 2,2 hai 3 minutos. Esto pásame por xogar. Persona... Bueno, pero viñeche xogar. Claro, o que hai. A personaxe misteriosa. Vouche dando pistas e tens que adivinar. Vale. Podes dicir as veces que queiras ou a tope. Ti dalle, Fran. Abril Ferral, non? Abril Ferral. Ese é outro tema. Ese é o concepto. Ese é outro Vale, tema. veña. Cambiou de profesión na última década, aínda que de vez en cando volve a traballar no seu antigo posto. Caramba. Cambiou de profesión na antiga década. Na última década. Superman. No. Ui, podía ser, Pero Que mira, pasa? a segunda vai por aí. Está moi forte. Hulk. É pelao. É pelado, Jason Statham, fijo. Vai por aí. Terceira pista. Eu sei, na Fran, por favor. Xa sei eu. Ves, ti vas, Esa vai a saber Carlos xa. É a primeira que sei de todas. Batista, o do WWE. Vou dicir, a terceira pista é o cóbado do pobo. O cóbado do pobo. O cóbado do pobo, Fran. Pouquiño de cultura... Estou perdidísimo, Se non é Batista, se non é Boi... Claro. Si non é Hulk Hogan... Hulk Hogan. No, si non está calvo, Hulk Hogan, tío. Non me lo líes. Kane, non sei, Kane. É que La Rock. No. Ai, Sí. da Rock, claro. Rock, Dwayne Johnson, da Rock. vale, Rock, sí, claro. Eu meterame en WWE. Non o merezo. Non o merezo. No, que non vas levar. E non Vale. pidas e non nos digas máis veces que aínda che quita 0,5. Cantos leva? Carlos, cantos leva para eu botar a conta? Porque ten 1,8. Un con 8 solo. Quedo de ver, Espera, leva 1,8 e o teu ídolo millennial. Xa, tío. E o que máis leva 3,4. Tamén molaba que quedara por abaixo. Home, claro, Claro, tío, tío, hai que A ser min fallo bonito. que queiras que o teu test, pero Que sea vamos. bonito. Última pregunta. Pero Pero vale moito esta pregunta, Pero non vas completa a canción. No. Vale. No. Pini, non A entra teño neses preparada- cortes. A teño preparada, pero ni a quero sacar. Decepcionei no moitísimo, A verdad que por ahora... Ni a canción. Aparte, mira, a ver como arranxa porque tes 1,8. A ver. Queda unha proba. Vai che dar, bueno, mellor No, non che esta vai, 5. esta vale moito, Esta vale moito. Va. Eu estou teméndome a tua puntuación. Sabes cal é o meu tweet fixado? Fran Cañotas. Que dura, No, perdón. Que dura. Douche 30 segundos se queres atopalo. Douche 30 Como, darme segundos. 30 segundos. 30 Pero, segundos. buah, estou sin Ponlle tempo. No, xa. Ponlle tempo. Veña. Espera, que me cajo en diolas, Vamos, Sempre Fran. me reconoce a cara e Ti ahora quero non me dar, reconoce. mira, se o atopas, doucho 5. Veña, va. Se o
Canto leva? 20 segundos. Como Quédanlle. mentira. Fernando Requerre. Quedan que 20. te Vamos, vamos. Non hai resposta acertada. Menos 0,12 tanganiños por picar nun troleo. Troleouche. Bueno. Troleouche. Oye, podemos sacar... Rolling time, motherfucker. Podemos sacar na... Ah, Podemos sacar na tele o... No. Mira os poder, polos no. como están. Que dicía No. Marita, mira como andan os polos. a cara que acabo de poñer de derrotado vale millóns eso, No. Eso vale millóns ahora mismo, Mima. Me cago. Entón Pero que? baixón total, Entón que? Canto lle quitei no tweet, que xa non me lembro. Non Canto lle pues, 0,12, Ainda 0,12. non lle 0,12. Pero si solo me quitas 0,12 é 1,68. Sábeme mal, A ver, é unha merda de Baixísimo. puntuación Sábeme mal. terrible. como un mundo, Sábeme mal. Como un mundo. Pero si acertei Falla todo. da canción para compensar. Veña, fallo Claro, da canción, veña. claro. vai. Tem- Dalle da canción. Témola preparada, Pini. Escoitas ben? Pon os cascos se queres para É escoitala. completa canción, Sí. clásico, que como remata a década, aínda que ti desgas que non, Tira. Aí a década dos 20, Uy, dalle. que ben se escoita así. Veña, moito mellor, ves? Yo, no, Dale, Pini. ti fatal. Ti fatal. Antes de los 20 dicen que se vale tener delirios de delincuente, robar corazones, pero Eduardo, también ver lo que se siente y hay que malse. E hai que malse. Pon outra É vez. doada, é que Pon é outra doada, vez que xa puxen doada para non... Pero lle- como que é doado? Pero quen escoita esta merda de música? Eu non, pero... Un saúdo para Morat, que nos escoitan Morat. sempre. Se ves con A ver. Rosa Sierra, ver. Rosa, dalle con Rosa, non sei por que lle Gloria- llamo Rosa Ah, Sierra, Gloria, Gloria. Vale. Gloria. Dalle a canción. Rosa Sierra outra. Another dalle a one, can- please. Another one, please. Antes Gloria. de los 20 Morat. dicen que se vale tener delirios de delincuente, Ah, delincuente. robar corazones, pero también ver lo que se siente y hay que malse. E hai que mal se siente, será? Digo eu que sei. A ver, espera, non digas nada. Eu que sei. Non vou dicir porque non me lembro, pero dalle fin. Eu que sei. A min escoita, a min en vez de Morat parecíame Melendi. Bueno, o Bueno, mellor era, ten o años. mellor era Melendi facendo de Morat, cuidado. A ver, dalle aí, Bueno, Pini. non te forques, non te forques. Pini. A ver que pon. Dicen que se vale tener delirios de delincuente, robar corazones, pero también ver lo que se siente y ay que mal se siente. Sí, señor. Sin que me arrepienta. Uf, acaba de facer chundá. É que estaba moi ben e acaba de facer chundá. Claro. Moi 2017. É que, Que mira, pasa? iba Que ya... pasa? E ademais, iba a escoita, dar Fernando, cho- escoita, Me escoita. cago na E ademais vou che dicir unha cousa. Sin escoitar a canción na vida. É a primeira vez que a escoito, a primeira vez. Cuidado, Morat. Vamos a ver unha cousa. Cuidado, Morat. La rima consonante. Sí, la sí, clava. No, moi ben. Non falla unha, Dixeron eles. Aquí sea A. Siente, miente, decente gente. Todas aí, veña. No, siente. Vale. É impresionante. Por si acaso. Dixeron, non vamos a arriscar. No vas a que nos rime. O que funciona, Vas a que vámonos nos rime deixar. polo Sí, que sí. sea. Aí está, aí está. Pon a Aí está. misma malo será. Non, Que- agora eu teño a dúbida que teño é que vas facer ti. Que porque, claro. desastriño de composición. No, pero... Non, a composición, cuidado, A canción, Iso é millennial tamén, che, non me Sí, digas. Eso no, eso xa é Z, no, eso é Z, Bueno, pero... Que Z, Eso é sí. Z, Z eso é de Z, zorro, xa. sí. Voulle dar, mira, voulle dar o 5 por acertar. Vamos. O 5 E por vasme restar, acertar. a ver, Voulle dar que me e quitas. restolle un con 2. No, 0,1, por favor. No, Sí, un réstolle con cero. 2. Vale. Polo DAP, porque o DAP é moi antigo xa. Sí, sí, Claro. é antiquísimo, É que é antiquísimo. antiquísimo. O sea, que Que conste que o fillado de miña moza sigue facendo, e cando gana no Fortnite, blum, sempre falla. Sí, ata 9 anos, así que tan antigo non debe de ser. O sea, que queda O mellor o antigo eres ti, non sabes que volveu de moda, Quítalle, como volve mira, todo. Voulle quitar un con 1. un con un. Solo. Entón queda con 1 3,9. e proclámase. ¡Ay! A Que meu- se proclama, digo Xa, a meu pesar. A teu o pesar meu que se pesar, proclama. que o diga Carlos, que é o que di sempre. Carlos, di o ti. Non, proclámase polo de agora o concursante que máis puntuación ten no que o que tes millennial de Fernando Requerre. 3,9. Maravilla. Moi ben. Moi ben. Pareceche ben, non? Me llena de orgullo e satisfacción. Un aplauso forte para Fernando Requerre. Grande, Fernando!
Faime un favor, RQR, coloca aí o Grande. micrófono a nosa seguinte convidada porque temos a sorte de contar hoxe cunha muller que xa estivo no programa e que ademais estivo aí moi pouco nun programa de Movistar Plus. Que dis? Sí, convidada, Esa las que Libelsa. faltaban. Sí, estivo convidada, chamárona. Nos sempre fomos moi partidarios. Levamos con ela dende, bueno, leva viñendo ata aquí dende cando Ángela dende o principio, Xa non? presentaches, pero bueno. Dende a primeira temporada e agora recuncas. Mira, dalle a de atrás, a rodiña de atrás, e así subes un pouco e estás máis cómoda. Quédame ben así, non vou É que non queremos que fagas o sketch do micrófono que che sai fixen sempre. máis veces. Por iso, pero bueno, como estábamos en fin de ano, pois o mellor quedaba. Pero mira, Carlos, fun a Movistar, sabes que o programa quitaron, non? Sí. E fixen sketches pa Malo Será e sabes o que pasou con Malo Sí, Será, sí. non? Oxe, Bueno, unha a ver. cousa 3 Andy non hai 2 en 3. Eu estou preparadísimo. Sinto ben. Eu estou preparadísimo. Agora, dígoche unha cousa. Pase o que pase, pase o que pase, mira o que che digo. O ano que ven, ti estás aquí. Home, claro que sí. Pase o que pase. Claro que sí. Isto é así. Traballando de camarera. O mellor ti sola. Traballando de O camarera. mellor ti sola. O mellor Nunha ti festa sola, privada. pero mira, estás aquí. Agora É unha sí. ilusión veño ver as luces. Claro. Bueno, Ay. pero que non sexa como hoxe que hai moitísima xente. Bueno, de cara bueno, al fin bueno. de ano, moita xente. Claro. Un aplauso forte para Ángela Triana. Bueno. Sabedes que algo moi típico do ano novo é ter propósitos, non? Desexos de cousas que queres facer este ano novo. O meu desexo deste 2020 é que as miñas amigas non casen máis. Acabouse. Non te preocupes. Xente como esta. Xente como esta rapaza, xa que me gusta, porque estou moi chea das miñas amigas que casan sempre, sobre todo estas, non sei se vostedes amigos destos, que vos din, eu se me caso que non creo, sabedes, estes amigos que din eso. Non fago a típica boda, Unha churrascada cos amigos e xa está, que total é ir firmar. E un ano despois montan o puto Circo do Sol, sabedes? Esta xente que son mileuristas e cásanse como se foran Amancio Ortega. Vale, que teñen, eu vin zancudos en bodas, vale? Pagas por PayPal a entrada da boda. Váisenos moitísimo a olla cas bodas e cos embarazos. Sabedes que agora as mulleres non quedan embarazadas, quedan embarazados os dous, sabedes? Oh, que bonito. Bueno, super bonito, empatía. O preocupante é cando eles levan peor o embarazo que elas. Claro, porque está moi ben isto da empatía, pero eu penso que estamos sobreexpoñendo moito os homes, vale? Porque son xente moi sensible. Sempre se ría xente cando digo isto de que son sensibles. Non era un chiste, era unha realidade, non? Estamos sobreexpoñendo moito os homes con isto dos documentais de Samantha Villar, non? Estes vídeos de partos en Facebook están sufrindo moitísimo, non? E son moi sensibles, digo, porque creno todo, sabedes? Os homes, son moi crédulos, son moi inocentes, non? Outra vez que se rín. É verdad, joder. Son moi inocentes, non? Creno todo, por exemplo, cando inventamos esta historia do síndrome premenstrual, sabedes? Va, contamos yo, hoxe, que fin de ano. Non existe. Non existe, é unha movida que nos inventamos para poder dicir o que pensamos 2 días ao mes, non? Titas un día e dille, mira, vai cear a casa da tua puta nai, non? E depois dille, perdoa, cariño, que son as hormonas. E traeche chocolate, quedan máis ben que Dios, non? As relacións son moi complicadas, non? E sobre todo cando intentas conseguir unha, non? Ti saís de noite, hoxe, por exemplo, o sair de aquí podemos sair de noite. Hai unha complicación grande, non? Porque a xente cando sae, bebe. A ver, aquí non, porque aquí somos todos astemios, pero a xente cando sae, bebe. Isto témolo que dar por feito, non? Pero é moi complicado calcular o grado de alcoholismo que ten a outra persoa se che interesa ou non levar para casa, non? Sabemos porque todos temos levado algo para casa que despois non serviu para o que lo levamos, non? Sabedes, porque é un disgusto grandísimo. Mirado que lle pasou a Malú. Calculou mal. Calculou fatal. Vos sabedes o ano que lle espera a Malú. Malú pensa en si mesma en xaneiro de 2019, vale, que era coach de La Voz, que non se pode ser nada máis na vida.
estrella do pop rock. E agora, que lle espera no 2020? Non todo o día cuidando dun bebé chorando, máis sendo nai tamén, non? Esperalle un ano fatal a malo. Bueno, eu fixen unha escala para poder calcular o grado de etilismo da persoa que temos aí na festa para saber se nos interesa ou non levar para casa. Grado número 1, nivel básico. Aquí, para poñer un exemplo, unha referencia, sería a nosa nai en Noiteboa. Sabedes que saca unha botellica de champán, bota 2 copiñas e está como piripi, dice, non? Este sería o nivel básico, non? Recoñecémola porque fala máis agudo, vale, que nos homes non é máis agudo, é máis alto, é máis cerquiña, non? Que escupen un pouquiño. Este nivel non nos interesa. Non nos interesa en absoluto xente que lle parece que é máis graciosa do que é, non nos interesa para nada. Nivel intermedio. Este é o nivel guai, non? Aquí a referencia sería a nosa nai, pero en fin de ano, non? Cando saca esa botella que quedou na nevera e acaba con ela aínda sin gas nin nada, non? Que che di, bebe, pero bota na súa copa na máis. Esta é a xente que nos interesa, porque se cadra non ligamos, pero vámonos rir seguro, non? Esta xente que lle podes ensinar ese vídeo de YouTube dun challenge que o vai intentar, non? Esta fase eu chamolle a no hai huevos. E isto é divertidísimo. E despois está o nivel experto, que isto a referencia sería pois arguiñar un martes pola mañán. E esta xente é perigosa xa. Esta xente dá medo ás veces, porque esa última copa que toman pode sair ben ou pode sair rápido. Bueno. Que agora diredes vos, esta muller odia aos homes, non? Está os poñendo a París. Non, eu teño unha relación buenísima, estou empezando cun chaval, pensei que me estabas dicindo algo, non? Vale, bueno, estou empezando cun chaval, a min costame moito contar isto porque dame moita vergonza, pero diredes vos, a convivencia que tal? E digo vos, a convivencia é facilísima. É facilísima, non discutimos xa máis, non? Porque como imos discutir se eu sempre teño a razón, tamén é verdad. Pero, por exemplo, que estamos vendo a tele e botan o que eu quero ver, vémolo, fácil, non? Que non o botan, vémolo en Netflix, que paso pagamos, non? Que botan fútbol, saco unha teta, apagas a tele e asunto arreglado. Xa está. Non podes seguir un pouco máis, Ángel. Estaba xogando as películas con Pepe Capelán, pero estabas ben. Se queredes, sigue un pouco máis. Pensei que viñera Gloria Serra. No, espera, que chega... Non chegou... Non sei se chega. Ese. O que ten David sí que chega, seguro. Vale. A ver, a min dame moitísima rabia interrumpir a unha muller con tanto talento como Ángela Triana, pero acaba de chegar Gloria Serra! Acaba de chegar o como que non Gloria Serra, amigos. É que estou flipando, pero isto é... Bueno, isto é o máis grande... Pero... Isto é o máis grande que nos pasou na vida, Carlos. Espera, a ver. Aí estamos. Hola, ¿qué tal, Laura? Agora escoitamos. ¿Cómo estamos? Espera, non, isto é que neste... Oye, feliz año a todos. ¡Claro! ¡Feliz año! ¡Feliz 2020! Imos quitarlle, digo, de Cabreiroa, porque como non nos pagan... Claro, bueno, pues entonces... Non, pues nada, Dejamos el suelo, que non se entere ninguén que bebes Cabreiroa, que non nos dá un duro. A ver se me... Bueno, estamos... A ver, contamos a historia. Porque a xente, mira, hoxe pola mañá, bueno, estivemos falando por Twitter. Sí, estuvimos por Twitter mandándonos mensajes. Sí. Yo no sabía si me lo decías en serio, me invitabas o no me invitabais. Tú no sabías si yo venía en serio a Vigo o me lo estaba inventando. A ver, eu crin que viñas a Vigo. Sí, claro eu dixen, perdonarme que no hable gallego, lo entiendo fenomenal. Sí, y me arranco en la intimidad como mucha gente de este país. Ole. Y sobre todo cuando ya llevo un par de orujos
Me suelto ahí y bueno. Mira, Pero lo entiendo perfecto, eu non sabía se viñas. De feito, todo o mundo do equipo... Bueno, tampouco sabía que viña David Amor acaba de darnos unha sorpresa espectacular. Algo tendréis. Sí, bueno... Oculto. Os demais, os demais. Menos presupuesto. Presupuesto non temos ningún. Pero, bueno, o rollo que cando... Como todo xurdiu grazas a que el señor... Pode sentar aquí un momentiño, Pepe Capelán. A ver. Me voy a sentar a la siniestra de Gloria Serra. Por cierto, que temos empanada, que Sí, eso era de verdad. hay empanada. Bueno, estoy muy nervioso, Carlos, estoy muy nervioso. Después de la noche de mi suegra, superar a mi suegra, Ah, a bueno, una abuela claro. que tenemos. Pero estás casada, Gloria. Y yo, claro. Ah, vale, con un vale, gallego, bueno, entonces que es nada. lo mejor que he podido Vale, encontrar nada, en nada. toda España. Era para una cosa. Un gallego. ¿Qué Era- mejor que en Galicia? Es que era para una... Perdón, un vigués además. Bueno, Un vigués. vale. Era para una cosa. Nos estamos en toda Galicia, pero somos un pouco de Vic. Pero vamos, que se sea galego xa nos vale. Fenomenal para nos. Aquí estoy muy a gusto, pero yo después de superar lo de mi suegra, lo de la abuela, lo de los amigos, lo de esta... Yo no puedo más, yo tengo un estómago mediterráneo. Xa, claro. ¿Entiendes? Entonces, hay un límite para nosotros. No hay más que verte que estás estupenda. Bueno, Sí, claro, muy así bien. me estoy poniendo yo aquí. Mira, a ver, para que os saiba xente, porque se creen que a xente vai estar pensando que estaba todo preparado. No, para nada. Bueno, yo dije que venía. Eso sí, yo soy una persona de palabra. Yo dije, si puedo, vengo. Efectivamente, pero bueno, tal e como estaba hoxe as calles de tráfico de Vigo, Yo estoy as sudando, rúas que son terribles. Bueno, contamos que todo isto xurde porque os fillos do Estramonio, que é o grupo aquí de Pepe Capelán, Efectivamente. que falla a canción da Noria. De la Noria, utilizamos... Yo me vi allí. Utilizamos unha foto túa Dije, para ¿qué ha decir que pasado estábamos aquí? na Gloria. Claro. Porque nos parecía muy gracioso decir Gloria Serra. ¿Quién no conoce a Efectivamente. Gloria Serra? ¿Quién no conoce a Gloria Serra? Los vecinos no quieren hacer declaraciones. Entonces, Perdóname. te la ¿Qué hicieron- hay de verdad en la Noria? ¡Dios! Mira, Os pelos como pelos, igual. como decía Tosha cuando entrenaba Deportivo, tengo la gallina en piel. Os Dios. pelos como Total, que entón saen Gloria Serra no vídeo da Noria. E ti contestaches vía Twitter. Jaja, tal, pero ¿no? muy receptiva, muy bien, tengo que ir a Vigo. Y nos pensamos, bueno, será la community manager de Gloria Serra, que es muy simpática. Eu como son, La prima de la community manager, del amplio equipo de gente que me lleva Sí. a todos. Bueno, como neste programa, entón, que somos máis de En la 6 sexta el millóns. presupuesto, ¿sabes cómo aquí? Está ahí estamos. Pois xa, que ahí ese é o estamos. meu próximo obxectivo se saio de aquí, vale, moi ben. Total, que entón eu como son moi ousado, dame igual todo, non teño filtro, estaba aquí falando con Capelán nun programa e dixen, pois agora imos, por la tontería, imos nomearnos tamén en Twitter a Gloria Serra a ver que pasa. E pasou que ela contestou. Entón, dixen, boa, pois bueno, quedou así, a ver se podes vir todo isto por Se mensajes. quedó como de broma, de jajás. Sí, pero que se no. podían ver no noso muro, non de Twitter, vamos, que era Y luego entramos en la catacumba. en la catacumba. En las partes oscuras de este programa. Tío, mira. Total. Pero es que esto parece Vendres pola noite no sofá. Bueno, también lo repiten los sábados, ¿vale? Y el domingo Y por el la domingo, mañana. el domingo. Sí. Y lo hemos hecho también el 23 y 24. Efectivamente. Y también creo que lo hemos repetido ayer y hoy. Sí. Pues, oye, ya se podían Somos rentables. Se podían De feito, estirar los de la Oye, sexta, digo somos yo. rentables como el chorizo gallego. Total. Se mete en todo y en todo. Bueno, queda bien. Gloria, porque tú el chorizo gallego ya sabes que repite, ya. El chorizo gallego es lo que tiene. Aparte, sabedes que se cambiades agora mesmo de cal estades da Guedúas a Gloria Serra, non? Bueno, seguramente. para os 4 que estades vendo, agardade, por favor, non, porque agora está aquí No, no os Carlos. vayáis, que estoy muy en nervioso. Total, entón, o que digo, chegame unha mensaxe, lembro que era un venres pola noite, e chegame unha mensaxe de Twitter, abro o teléfono e digo, Gloria Serra. Bueno, 2 puntos. ¿hablamos de empanada o qué?
E dixen, bueno, como que se falamos de empanada? Por favor, se queres, estás por aquí, estamos por aquí, esa fin de semana o 31, estou por ali e tal. Digo, bueno, pois se queres, como nos isto vai a caída, sabes? Isto vai como vai este programa. Oh, gracias por invitarme, por No, otro no, lado. gracias a ti por vir. No, Mira, que no, este que lo digo de público. verdad. De verdad, ¿eh? Te lo digo de verdad. ¡Gloria No, que no. Bueno, pero a ver, quedou una de así dos. a cousa, O esto sí. es el principio de una secta, culto a la personalidad, Bueno, que sí. podría ser. ¿O qué les habéis dado? Nada. ¿Qué llevan tomando? Bueno, antes de sí, que bueno, llegara no yo? che conto que Licor café, oye. Licor café. Oxe, non preguntes porque vamos. Nada, vamos a hacerlo corto. Me habéis invitado. Yo adoro Galicia como si fuera, y lo digo de verdad, mi segunda tierra. ¡Qué ben! Me siento querida. Siempre digo que lo mejor de esta tierra es la gente y luego el marisco. A veces. Bueno, un pero poco ¿qué antes del esconden marisco, los pero bueno. narcos gallegos? Bueno, no. A quien tanto debo, perdóname. A quien tanto debo. Claro que sí, Por mujer. Dios. Hicimos los charlines, los hijos de los charlines, los herederos de los charlines y los que han sustituido, no lo digo en Galicia broma, te ha dado tanto. los que han sustituido a los herederos de los Es que charlines. Pues ya está. Es no una pasa pasada. nada. Galicia, Pero el digo, poblado de Obao también te ha pero dado lo que mucho. lo que me ha dado Galicia es, aparte de un marido maravilloso Bueno, y dos lástima, hijas eso es lo que me da pena, pero bueno. mezcladas, que es lo Me ha dado mejor que eso. tenemos. Me ha dado conocer gente estupenda y sentirme como en casa. Entonces, tú me invitas, yo miro el programa y digo, esto es una locura de programa. Me encanta. Están delirando, me gusta. Es mi tipo de programa. A tope. Yo me tengo que matar por venir. Mira, Yo ni me tengo que escaleta ni matar guión, tío. por venir. Eu teño aquí O uns sea que de apuntes verdad, non- gracias, Bueno, gracias. no. Dais empanada, es que está lleno de alcohol todo aquello. Es maravilloso. Eu creo que xa que ti estás aquí, isto, como podemos agradecercho? Pois co mellor que temos. Bueno, neste caso co que temos. Pero sabes qué pasa? Que temos a Gloria Serra e outros programas no. Aí estamos. Bueno, eu creo que xa que está Gloria Serra, para arranxar isto un pouco, que vos parece, xa que temos músicos de verdade. De verdad, sí, menos pois, mal. se queredes os amigos de Levar Lutier, facemos unha canción, porque dentro de nada son xa as 10 da noite e queda hora e media de programa. Pues lembrade que marchamos ás 11:30 e que imos facer, como todos os anos, as badaladas, Previas. as campanadas previas. Con Gloria Serra, Sí. seguramente. Se queda tanto tempo, non Bueno. sei se lle vai dar tempo. Bueno. Bueno. Pero se non, Bueno. se non, mira, A ver que resisto. A ver también. que Esto resiste. Ha sido duro, ¿eh? Esto no, último ha sido- por iso confía Gloria, en mí, Gloria, ¿no? esto quiere un No equipo sé de yo. investigación, ¿eh? Esto- Sí, sí. ¿Qué quieres que No te te diga? lo recomiendo. Ya. No sé si pasaría. No, ¿eh? no pasamos mellor el que corte, non. vamos. Case mellor para que non quedes con mal sabor de boca. Sí, que coma unha empanada, mellor. Imos ir cos amigos de Levar Lutier, que este xa tocan moito mellor. Queredes escoitar a Levar Lutier? Sí. Sí, por favor. Pois imos coa música de Levar Lutier. Forte aplauso para eles. Vale, pero precisamos Oh my God. precisamos coros. Carlos, ¿dónde vas? Ai, que vai darnos voz. Que non se nos escoita. Bueno, pues mentres tanto, informamos pues, a xente que está oindo, que non nos está vendo, somos un piano bar. Isto que quere decir? Piano máis bar todo xunto. Non? A cola do piano ten botellas de calquer tipo. Normalmente servimos alcohol, pero, bueno, como sempre hai xente que non se anima, pues tamén temos de cousas de non alcohol. E o que facemos é, mentres tocamos, servimos as copas, co cal animamos vos a chegarvos, a recoller aquí algunha copiña que vos apetezca. E, mentras tanto, vou chamar a Fernando RQR! E vou non animar a que colla un micrófono e que Carlos Tresandí tamén nos acompañe. E capelán, pobriño, por non facer un feo. Isto é moi sinxelo. Mentres Chucho Ai, mira, que toca os pezóns. Que imos cantar algo, Pero con non? cuidado que pode doer. Bésame mucho esta. Ah, vale, esa Seina. Ven conmigo, Pepe. Esta sabémola, ¿no? Sí. ¿Cómo dice?
Bésame mucho. Mucho, mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Pero la última vez. Bésame. Ay, sí, papi. Bésame mucho. Mucho, mucho. Que tengo miedo a perderte otra vez. Bésame. ¡Mua! Bésame mucho. Mucho. Como si fuera esta noche la última vez. ¿Ves? La última vez, ¿lo ves? Bésame. Ay, no, papi. Bésame mucho. Qué pesado este. Que tengo miedo a perderte. All right. Jason Derulo. Bésame, bésame mucho. Bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Pero pinchas. Bésame. Afeítate. Bésame mucho. Que tengo miedo a perderte después. Miriam Rodríguez. Ay, papi, afeítate, que pinchas. Ay. Fernando Requerre. En la casa. Guapo. A ver se oxe entra en tempo. Bésame. Bésame mucho. En tempo entrou, pero en tono non. Perderte después. Bésame. Bésame mucho. Que tengo miedo a perderte después. Carlos Pina el piano. ¡Ay, Carlitos! Eso es ¡Chucho! Carlosito. ¡Chucho González a la percusión! ¡Lucía Veiga! Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte después. Jugando con las blancas y con las negras. Carlos Gil. Cómo le gusta jugar con las negras a Carlos. Le Barlutier. Le Barlutier in the house. Xa veis como vamos neste programa, non, Gloria? Pero hemos mejorado un poco. Home, no, é que por iso traemos a... Sustancialmente diría, me ha encantado esta versión del Bésame mucho. Traemos aquí a un aplauso forte para levar Luthier. Claro. Sí, señor. Bueno, Gloria, facemos unha cousa. Para a xente da radio, imos escoitar un clásico que sempre pon Pini, que é o noso técnico de son, que é o YMCA, que é unha desas cancións que non pode faltar nunha festa de fin de ano. Escoitamos o YMCA e voltamos en nada, no que dure a canción, no especial fin de ano do Como que non, hoxe con Gloria Serra, amigos. Que ben, como vos gusta YMCA, todo o mundo cantando. Mira, ata temos ao noso concursante Nacho cantando, facendo a coreografía do YMCA e imos facer o prometido dende, non sei, creo que hai un mes, temos no Vai Levalo alguén especial do especial de fin de ano
o enfrontamento que todo o mundo estaba agardando. O enfrontamento entre o home que gañou máis veces o vai levalo a alguén nos últimos 2 anos, Nacho. Un aplauso para él. E o home que perdeu todos os vai levalo a alguén nos últimos 2 anos, Andrés. E antes de que marche Gloria Serra, aproveitando que temos de sorpresa a David Amor, van compartir o micrófono. ¿A ti cómo te han engañado? A mí por Tinder. Pero non era a miña foto, era outra. Bueno, xa sabedes como vai o conto, pero en principio sempre partides con 10 puntos. Pero hoxe hai unha proba previa para ver se podedes engadir máis puntos para comezar no voso marcador. Logo les teñen 3 puntuacións que van poder apostar, 2, 4 e 6 puntos. Se acertan a proba suman, se fallan restan, vale? Entón, imos dar a oportunidade aos dous de gañar máis puntos antes de que escollades nin sequera compañeiro, que vai ser o David ou Gloria. A proba chamase a reviravolta e consiste no seguinte: vou vos facer unhas preguntas en 30 segundos o máis rápido posible e tedes que contestar mal. É dicir, claro. Se pregunto cantos son os 7 ananiños, tedes que dicir 8. Non vale dicir zapato, que non ten nada que ver. Hai que contestar mal, pero que a cousa teña relación. Achégate ben o micro agora, Nacho, para esta proba. Can todas as respostas que acertedes neses 30 segundos, pois serán puntos que sumemos a eses 10 cos que partides. Explicado isto rapidamente, Pinis, estamos preparados. Nacho, a reviravolta. Comeza... Espera. Cando diga xa, Pini, non te poñas... A reviravolta. Comeza xa. Quen cantaba Mediterráneo? Pepe Capelán. En que cidade naceu Joan Manuel Serrat? Pepe Capelán. Non vale. En que ano se celebraron os Xogos de Barcelona? 1935. En que ano segue o 1992? 94. 1993 era o século XX? Non. Con que letra se di 10 en números romanos? Coa Z. En que país está Roma? En España. En que continente está Italia? En África. Por que letra empeza a palabra Europa? Coa X. Cantas vogais hai no alfabeto inglés? 12. Vale, tempo. Ben. Non estivo mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 puntos. Vai partir con 19 puntos Nacho. E imos Andrés subindo rápido, Vouche dar moitos ánimos. Andrés, ao revés. Mira, xusto vas comenzar como é a vida, Esta tes que facela ben. Andrés preparado, a reviravolta. Comeza xa. Cantos eran os 7 ananiños? 8. Que froita comeu envenenada Brancaneves? Pera. Que árbore dá as mazás? Naranja. De que cor é unha folla de maceira? Vermella. A Garda Civil viste de verde? De azul. En que provincia está Vigo? Coruña. E a Coruña? Ourense. Cantas provincias ten Galicia? Cantas provincias ten Galicia? 5. Dime a capital de España. Barcelona. E a capital de Francia? Berlín. Tempo, xusto no tempo. Non está mal. 1, 2, 3, 4, 5. A da Garda Civil vou cha dar ben porque dixeches azul. Era non, pero está ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Partes con 20 puntos. No. Espera, eu... A ver, espera. Impugno, porque aparte quédame pena que él sempre foi un perdedor e ahora que se poña a gañar. E é verdad que é unha época do ano que as follas da maceira poden ser vermellas e sempre se dixo que Argentina era a quinta provincia galega, polo tanto sí que ten 5. Polo tanto... Pois segundo está Cañóns, 18 puntos. Segundo está Cañóns, 18 puntos. E o di David Amor. Andrés, con quen queres facer parella? Con David Amor. Bueno, pois nada. Pois moi ben. 18 puntos. Andrés e David Amor mentras se bican. E Nacho vai facer parella con Gloria Serra. Imos empezar
a escoller, xa que escolleu Andrés a parella, ti podes, Nacho, escoller a túa sorte os, bueno, os clásicos sobres do vai levalo alguén, o vermello. Deixolle escoller a Gloria. Pero, por favor, fálame o micrófono que isto é a radio. Deixolle escoller a Gloria. Así moito mellor. O vermello. O vermello para ti e este, sí, agarradeo. Antes de nada hai dúas probas aquí. Imos xogar a identidade misteriosa. Comezamos con Gloria e con Nacho, xa que estás máis preto de... E tes que apostar, antes de nada. Levas 19 puntos e podes apostar 2, 4 ou 6 puntos. 4 puntos, non está mal, 4 puntos. 19, imos abrir o sobre. Moderado, ben. A ver, unha pista para os dous. Hoxe estamos en fin de ano e os personaxes que temos aí de algún xeito están relacionados La conozco. Con fin de ano. Coñecera? Ah, mira, ben. Bueno, hai unha pista xa. Sabes que podes dicirlles unha palabra para darlles unha especie de orientación e logo les van preguntar e ti podes contestar sí ou non. Es la fantástica. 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 Bueno, xa estades empezando a volvervos locos na gulete, Capelán se lle deu un parraque. Él lo sabe. O parraque de Capelán, que é un clásico deste concurso. Sí, mira, está facendo todo, o DAP, o submarino. Moi ben, Capelán. Nacho, la fantástica, dúas palabras, pero por que Gloria Serra? Senón, o tempo para comezar, empeza xa. É cantante? No. Presentadora? Sí. Da TVG? No. Da Sexta? No. Da Telecinco? También. Perdón, Sí, no, Samba e Rosa? No. Presenta Mulleres e Homes? No. Algún programa de investigación? No. Bueno, estudiable. Perdón. Estou perdido, Tempo. Un momento. Temos dous comodíns como sempre. O comodín RQR e o comodín Capelán. Podes utilizalo, sabes que gañas se acerta a metade dos puntos e unha vez que utilice un comodín Nacho xa non podo utilizalo máis. Queres usalo? Sí. Sí, cal queres? O do parraque? O comodín Capelán. O comodín Pepe Capelán, por favor. Un aplauso para Pepe Capelán, por favor, que ven aí. Bueno, Capelán que está polo de agora invicto. Bueno, pero canto xoga? Xoga 4 puntos, vai gañar 2. Vai gañar 2, vale. Podo decir Antoñita la Fantástica, conocida como Ana Obregón. ¡É correcto! Sí, cierto. Moi ben, Gloria. Cierto. Sí. Mira, aquí temos Ana Obregón. Aí tedes o éxito do sistema educativo. Bravo, Capelán. Bueno, non estivo mal. Andrés, chega o teu momento. Antes de que David Amor abra, tes que apostar 2, 4 ou 6 puntos. Vas Andrés, sorprendernos. viñemos a xogar. A lo loco, vuélvete loco. Pois veña, para despedir ben o ano, 4 puntos. 4 puntos, Andrés, estás descoñecido. Para ti é volverte loco, 4. Bueno. 4,99, por favor. Tería que haber esa opción. Bueno, é igual. Bueno, O sea, pero eu sí que só podo dicir unha palabra, non? Si só podes dicir non unha palabra. como Gloria, non vale. No, porque ti es da casa, Concho. Cantos anos tes? 21. Moi ben. Recén cumpridos. Vale, Claro, xa sei que antes se tocou. Vale, veña, Vale, va. A ver, vou dar unha pista. No. Bueno, Viñemos a xogar. Vale, fin de ano, vale. Ven. Ti pensa fin de ano, como dixo el antes, solo Fin de ano é moi importante o concepto, igual que porque Ana Obregón deu moitas veces Xa o sei eu, sin que no digades. Pero vou dicir digo a miña pista xa. Sí, por favor. Despois de haber dicho 5. Xa, sí, claro. Móstoles. Fin de ano, Móstoles, 23 anos. Claro, 21 recén cumpridos. Non sabe o que estou falando. E quedalle solamente o comodín RQR. E o tempo, que a mellor poden ser varios, E o tempo comeza xa. Un home. Sí. Español. Sí. Das badaladas. A veces sí. Pode haber outro home tamén, que claro, é que complicado Claro. isto. Hai 2 homes concretamente. Moi maior. No. Bueno. No.
Podes mirar ante a capelán, se queres. Hai rebote ou non? No, non hai rebote. No rebote. Rebotado estás ti, Nacho, de rebote de que. A ver, 4 puntos. Tes a opción, aínda que o mellor non che saia a conta, tes a opción do comodín RQR. Pero el non ten os dous comodis igual, o sea, Sí, son compartidos No, os claro, comodis. un ten un comodín e o outro é para demás. Vale. Solamente poden usalo un cada un. Vale. Queres contestar algo? Lánzaste ou Collo comodín. colles o Home, comodín claro, farme. RQR que outro millennial de carallo. Sí, aquí ve como un aplauso para Fernando RQR que se achega. Non, pero cuidado, non vos fiedes porque el sempre vende. Ai, esta non a sei e tal e logo ao final zasca. No, a ver. Eu sei a movida seina. Sí, O tema. Pero mira para él. A empanada de Móstoles ben tirada. Aí ven, en Cana, todo ese rollo. Ata aí ven, pero... Son dous, dixemos que eran dous. Xa, é un José Mayuste. Sí. Pero sempre me confundo. Porque hai dous, hai... A ver, pero se sabes, José Mayuste, por que te estás facendo un lío? No, porque... Se dixemos que había dúas Xa, persoas. pero é o dúo, te hai que dicir. Sí, home, sí. Pero que hai dous dúos, e sempre me lío. Claro! Claro! É que... Isto sí é que me sabe mal. Bueno, o mellor... Creo que vou acertar. A ver, como Creo que vou acertar. A ver, como sempre hicimos unha persoa, o mellor podemos... Xa dixeches José Mayuste, home, xa é bastante. Home, vou dicir. Espera, Ay, que se lance. É que... Vou dicir, eu creo que estou acertado. Veña. Porque outro é o Non digas outro, rápido, veña. Dalle. Cruz y raya. ¡Fuera! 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 Lamentable. Dende o penalti de Jukic di aí Capelán. Es la generación de la ESO, ¿eh? Es la generación... A ESO fixo unha cousa terrible. Es la generación de la ESO, no dan para más. Así nos vai. Eu quero lanzar unha lanza por a xeneración. Lanza unha lanza. Martes e 13. Martes e 13 é correcto, pero a ti non che vale nada, son 4 puntos menos para Andrés. Que saibas, RQR, que se Andrés sae derrotado hoxe, a culpa é túa. Imos con Naniano, que pese nos teus corazóns. Veña, dalle. Cruz y raya, tío. ¿Cómo? Ah, os outros eran los morancos, O sea, non? Dixo Maíta, claro. Claro. Son estos dos referentes. O sea, Cruz y Raya y los morancos. Venga fin de año. é quen de dicir José Mayuste con todo o seu papo e logo di Cruz de Raya. É que impresionante o teu, Chip y chop. En fin. O sea, o sea, espera, antes de nada. Nacho. Dous ou 6 puntos quedanche. 6, por Confía en favor. Gloria, Confías en Gloria a tope. Eu sempre confío en Gloria. Sabes A ver, no tengo un problema. Sé obviamente Pero- la canción que es y todo y tal. Pero si aquí non a sabe ninguén e No, logo no, canta no, todo pero es que público. yo no se me te- la sé de Pero nada. espera, mira, ti ya verás. Espera, cantan eles. Si ao final aquí cantan. Hoxe fin de ano levamos facendo todos os programas. En fin de ano xa vou eu estar No, pero preocupado. esto es muy embarazoso. Porque es una cantante que me da un poco de repelús. Sí, claro. ¡Pista! Exclusiva. ¿Qué hago ahora? No sé decir nada de esta canción. A ver, sí, ti ségueme. Sí, vale. Na na ni no ni no ni no ni no ni no ni no na no na na ni no ni no ni no ni non veñas de listo tampouco que está tirada, Na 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 na. É que teño un problema. Espera que chega outro Cruz y Raya. Espera. Teño un problema.
Espera, que o cruz e raya deste vai ser... Silencio absoluto, o cruz e raya... Teño un problema, non Sí. sei se María Carey ou Caraya. Perdón, es Mariah. Mariah Carey é correcto, home, 6 puntos, que tío. Sorry. Por eso me da repelús por lo de Mariah. No, excuse me, I am Mariah Mariah. Carey. Te llamas María, chica, lo siento. Bueno, xa, veña que queda... Bueno, eu digo unha cosa, Gloria acaba de correxilo, pero se tiña que dar por boa, home, eu teño que tirar un pouco polo medio que mira meu pobre. All I want for Christmas is your far. Moncar, Eso. all right. Yo lanzo unha lanza por tu inglés tamén, Nacho. Eu sou moi da Abel Caballero. Aí Son está, moi da a Abel tope, Caballero. with the less. With the light, with the music. With the music. Andrés, Cando trae a marihuana con toda a luz que ten, vai desflipar. É unha tapadera, sabedes, non? Bueno, é igual. Andrés, tes 6 e 2 puntos. E a ver, hai que lanzarse. Pero que lanzarse? O abismo, mellor. Lánzome, 2. Sempre fai igual. Bueno, veña. Pero co ben que canto eu. Tes o sobre, risas non? non mola, Sí, Tes o sí. sobre. Xa sabes cal é? Ya me la sé. Sí, xa non me acordo cal era a túa. A ver, espera que vimos vela. Me pongo de pie porque me sale mejor. Vale. Mira, esta dame un don. Oiches, David, esta sabía... Lástima. Sabía. Bueno, veña. Fuera de mi... No. Sempre quis fazer isso. Na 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 na. Atención que Andrés... Porque el repito final. Muy ben, Vale. Bueno, él estaría orgullosísimo. Atención que Andrés puxo olliños de sabelo. Digo xa. Sí, por favor, Sí, Andrés. pero alto e claro que che escoitemos. Last Christmas. Andrés. Muy ben. Y 2 puntos, Andrés, en serio. Qué asco. Qué asco. De George Michael. Bueno, veña. No, era de Guam. De Guam. Un punto menos. Un punto menos por listo. Sí, un punto menos. Por listo. 26 puntos de Nacho. No, muy mal. 26. No, Juan. Era Juan. Hai unha penalización clara de un punto menos. Hombre. Básicamente porque con un punto máis Andrés non ten opcións de gañar, entonces un punto menos. Vamos a darlle algo de emoción. E agora sí que vos toca, Gloria, e a ti, última proba, imos escoitar algo ao revés e tedes que identificalo. É moi coñecido. Primeiro, sí, agora aínda non. Primeiro é para Gloria e para Nacho. Colle empanada, come, filliño, come. Que Pero dice... lo tiene que decir él o yo puedo No, también. podedes falar entre vos aquí, Qué responsable. vale? ¿Y si me equivoco? No, ¿qué hacemos? pero no caso de que ti digas unha cousa e loutra, Gana sempre él. conta o que diga o concursante, vale? Entón, imos escoitar Silencio en la Gulet, que vos coñezo a todos, imos escoitar isto. Cal é a vosa... Cal collestes? O vermello. Vale, Pini? Vermello para Nacho e para Gloria. Son 2 puntos en xogo. Dalle. Vale. Xa o sabedes. No, por favor. Bueno, un momentiño. Te juegas tú, Gloria, quieto. por favor. No, de verdad. Momento. Podemos decirlo los dos a la No, vez. non, un segundo. Un segundo, antes de nada. Agardade, xa te desclara. Agardade un momento. Escoitamos a de David e a de Andrés porque xa saben, o mellor hai opcións. Imos ver. Imos escoitar a Prata. Temos aí aínda en firmes a opción de Como Nacho. sabes darlle emoción, Carlos? Que sin vivir, que maneira...
Que maneira de acabar o ano. A de ver, verdad. é que teño 5 minutos máis para darlle. Oye, Sobera hace mucho menos, ¿eh? Bueno. Pero gaña moito máis. Bueno, Veña, xa estamos cos detalles. Imos escoitar o voso, vale? Dalle Veña. Pini, prata. Espera, Nacho, cuidado. Cuidado que son... Last Christmas, I gave you my heart, and the very next day, it gave it away. Did you? A ver, espera, que o escoiten outra vez porque hai unha o final de todo que ao principio é moi recoñecible. Vale, veña. A ver, Calade silencio. todos. Silencio, por Por favor. favor. Escoitamos. A ver si nos rimos todos, ¿vale? Dalle, Pini, dalle. E se xogamos a cara cruz, se cambiamos e decimos nos a deles e eles a nosa? Cara ou cruz, venga. Non sei se están... Tú viniste aquí a manipular, ya voy a empezar a ponerme firme, ¿eh? Bueno, hai que contestar. Iso non as regras do o libro de estilo do baile valo alguén non o permite. Pero podedes contestar vos, tedes que contestar vos primeiro, porque dependendo do que digades... Que, ti tes algunha idea? Como non a teñas ti. Eu diría el lobo que gran turrón. El lobo... Home, claro. No, millennial no, é unha empanada como a catedral. A ver se ahora no aprobé el examen de coñecemento do medio porque soy millennial, no. Hai que estar no mundo, se o que o Fortnite, el ten que saber, bueno. Imos digo, el lobo, que gran turrón, que gran turrón. Teño que escoitalo da túa boca, Andrés. Iso, el lobo de... El lobo de Wall Street, sí, de sí. David Bisbal. Sí. Bueno, puede ser que sea millennial y vivió en una cova. Pode ser, viviu nunha cova. Home, viviu aquí. O mellor é que vive es aquí. igual que el catalán, entonces ahí ayuda. Imos escoitar a solución de Andrés de David Amor. Dalle, Pini, porfa, prata, Ya llega la Navidad, el lobo, qué gran turrón, hace alegría en cada hogar, y el lobo para endulzar la Navidad. El lobo, qué buen turrón. Pero este conocía de la todos. Porque eu conocía máis corte. Este era la versión del director. Esa era que sacaron en Blu-ray despois. La versión extendida. E ahora bonito que les digan a deles, pero non lle recordes. A ver se acordan. Vale. Claro. Hai que ir a pillar. E deixádeme lembrar que eles teñen 24. No caso de que erren, que varían con 24, iríamos ao desempate. Pero non vos imos lembrar, porque estades moi seguros, e podedes dicilo, vou contar hasta 3, e dicides ao mesmo tempo o que pensades os Pero dous. cantamos ou... Bueno, se cantades isto xa levántase a Yo Gulel. lo voy a hacer sin cantar. Bueno, sí, Luego claro. ya elevamos el listón. Claro, ¿Te bueno, parece? que sen cantar. 1, 2, 3. Antiu Xixona. Dalle, Pini. Efectivamente, era Antiu Xixona, sí, señor. É unha mágoa. É unha mágoa. Requerre, por favor, faime un favor. Colle os agasallos que temos aí detrás
para darlle... Eu creo que hai que darlles a David Amor e a Andrés un parrulo de patos de goma de non sei, por o mellor sobriño, o mellor cuñado, algo de consolación. O mellor Andrés, veña, mira que ven con un garabata, pasa para adiante para que non... Aí estamos. Hay que regalarle el libro, yo también hice la EGB para que vaya... Ese ten que... ¿Sabes? Vaya ahí... E outro para... Ese. Moi ben, ese de adastrador. E colle a bolsa azul porque temos un agasallo forte, grande, para Gloria Serra e tamén para Nacho. Trae toda a bolsa. Si a lo loco se hai cousas, será por pasta. Mira, ao par a Gloria Serra imos agasallarlle, imos a darlle un agasallo que un bonito neceser de patos de goma.com. Dame todo porque senón tapas meu foco. Gracias, moi amable. Mira, achégame esa bolsa de servicio técnico Red Oficial de Galicia, porque temos, Pero mira. yo venía a ayudar, el que gana es él, ¿no? Pero gañas, sí, mira o que vas gañar. Gañas, hoxe, dos amigos do Ibercon San Pip, que facemos sempre un concurso de tiros libres en cadeira de rodas e que sempre tentamos a camiseta de Agustín Alejos que vai para ti, para Nacho. E non só iso. Como xogamos o baloncesto en Cabeira de Rodas, temos o parrulo en Cabeira de Rodas que vai tamén para... Este é un agasallo dobre que imos a... Como estamos así a lo loco, temos uns amigos da Red Oficial Saunier Duval Baillán que dixeron, pois imos darvos... Te han dado grifos? Imos darvos, non, dixemos, dádenos un calentador, que iso seguro que o queren, pero deronos camisetas, imos darche unha camiseta técnica a ti, outra David Amor tamén, camiseta técnica de Saunier Duval Baillán, e mira, para Nacho, camiseta técnica dobre, e tamén outra para Andrés. Veña Andrés, para ti. Esa é, bueno, vai para... É un aplauso forte para David, para David Amor tamén, pero para Nacho e para Andrés. Podedes ir ao vosso sitio, grazas. Que se despiden de Gloria Serra, volven ao seu sitio, maravilla. Grazas. Hai un móvil aquí que o mellor é de Andrés, de Nacho. Nacho, por favor, que vas deixando todo por detrás, Outro premio, un móvil para ti. Bravo. E agora sí, imos dar as grazas por ter tan bo sentido de humor, por non ter por que vir aquí, veu, así da gusto, Gloria. Pero me han dado una camiseta. Yo voy a volver aquí. Home, por favor, volve cando esteas esteas por Vigo, sabes que estás aquí no teu programa, as portas están abertas. Yo me quedaría, pero tengo que ir a poner uvas como una loca, porque mira qué horas Mira, me no, hacéis salir de aquí. que mira, prácticamente... Es que, vamos, tengo que salir volando ya por la calle. Queda hora e media para que tomemos as uvas, as de verdade, e para nós queda media horiña escasa. Polo tanto, queremos despedir a Gloria Serra como solamente sabemos facelo. Le va desberrando Gloria Serra todo o santo programa. Gloria Serra estivo connosco, o prometido, muller de palabra. Forte aplauso para Gloria Serra. Gracias, feliz año a todos, feliz año. Moitas grazas, Gloria. Cando queiras, volve. Aí estamos. Gloria Serra que recolle todo. Ay, mamá, qué bárbaro. Ay, perdón, sí, no. Queríamos matarla, pero casi no. Gloria Serra, que marcha en loor de multitudes. Dios mío. Bueno, nestes itres, se queredes amigos de Levar Luthier, mentres vos imos apartando os micrófonos, preparadevos porque tocades unha canción, porque estamos en fin de ano, é o momento de botar un baile, e que mellor que facelo cos amigos de Levar Luthier, que ademais, por exemplo, mira, queres un vermú? Non, pero tomo eu. Isto non se pode facer habitualmente, pero como hoxe fin de ano, pois, eu que sei, non, David? Mira, senta aquí que estás máis cómodo, levas aí todo o tempo. Aparte é moi bonito dicir un vermouth, son palabras que me encantan. Un vermouth amateur. Un vermouth que tiña unha uva e xa non o ten. Estades preparados? Tomar con Lourdes un vermouth. Un vermouth. Tomo un vermouth escoitando aos mellores piano bar de Galicia
e do mundo enteiro. Forte aplauso para Levar Lutier. My name is Lolita, and am I supposed to play with boys? The game of love, I just make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to daddy. If I invite, I put some nights, I'm just make a hot hood and hardy. I just adore, yes, asking for more, 'cause my heart belongs to daddy. Yes, my heart belongs to daddy. So it simply could be bad, 'cause my heart belongs to daddy. Da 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 da. So I want you, laddie. So I know that you perfectly swear, 'cause my heart belongs to daddy. 'Cause my daddy had treated me so. Laura Rodal. Well, there enough that came of good. I just make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through, 'cause shibidi-bidi, oh daddy. If I invite, I put some nights to just prove my own enchilada. Or Spanish rice, it tastes very nice. Da-da, da-da, da-da-di-da-di-da-da-da. Yes, 'cause my heart belongs to daddy. So it simply could be bad, 'cause my heart belongs to daddy. Da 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 da. Oh, da da da. So I want you, laddie. So I know that you perfectly swear, 'cause my heart belongs to daddy. Mi chico latino. 'Cause daddy. My daddy. My little daddy, he treat me so.
treat me so good. Levar Luthier, amigos. Ben, hai xente que estuve vendo o guión como se tivese algo que ver. Impresionante. Bueno, ¿qué tal lo estás pasando? Muy ben, isto fantástico. Aparte, verte traballar seguindo escaleta tan meticulosamente. Xa sabes. Xa sabes como son. Son un maniático. Sí, isto Teño unha teima de precisión suiza. No, pero para levar os cartos para lá, vamos. Sí, claro. Para o único. Temos un convidado que ademais é colega teu. Pero e este sabes que ven? Non, este sabía que viña antes de que viñeses ti, pero aparte enteréme que foi un complot de él e do outro. Para revolver. Efectivamente. Buscando dinero mucho mejor. Claro. Eu creo que o momento el está facendo que non escoita, pero vai vir porque aparte es un pouco tímido. Sí. No, estive aquí xa. Aparte díxome, mira, vou, queres que vaya Silvia Fominalla? Di que veña, eu pasou moi ben, Silvia Fominalla aquí, non sei por qué, pero agora vas con ela, beso, bueno, non sei como ven, pero o que sí sei é que está aquí David Noia, un forte aplauso para él. Forte aplauso. Senta aquí se quere, sí. Deixamos a David aí no... Que pasa? Pero, bueno, non sei, queda aquí porque xa trae a máis convidados. Que tal, David? Sí, por favor, senta. Hai moito espazo, non te preocupes. Podedes colocarvos se queredes neses micros de pé, porque xa non tiña eu previsto que viñese tanta xente. Sí, un limonciño para sentar. Senta, moi ben. Estás bien, Gordi? Gordi. Bueno, aí está David Noia. Sí. Hola, que tal? Que tal, David Noia? Bueno, pois... Estás... Sí. A ver, conta un pouco, porque isto é radio. A ver, para a xente que está escoitando pola radio, acaba de chegar David Noia, eu chameino, e ven cunha muller, cunha señorita, maravilloso, pero non sei que significa. Estamos empezando a salir. Pero o rollo é, Carlos, tío. Sí. Fin de ano. Especial de Nadal. Sí. Son que hora é? As 11? Son, non, case, faltan uns minutiños para que sexan as 11. 20 minutos máis menos. Directo, o sea, isto é directo igual mira, que o lugar de fin de ano. Que isto non o fai todo o mundo. Atrévome a dicir que son as 11 menos 20 case da noite. Ti crees que podes deixar aos menos famosos para o final cunha barra ali, que está Kelly, claro. Está Kelly poñendo licor café. Ti crees pero que non contes nada que non se teña, que non teñen por que sabelo. O sea, pero non deixes o sea, claro, esta hora xa veño gasta con moza. Sí. Claro, levo aí 2 horas. Prometemos que cando chegou un son. É outra cousa, ¿no? David, yo te quiero, lo sabes. Sí. Pero yo prefiero a Gloria Serra. Claro. Voy a preguntar a noso cámara. Digo unha cosa, Carlos, que veía Gloria Serra, que empecéis para o final e que non coincida ni con ella. No, home, non, pero non foi. Espera, Gloria. David Augusto, moléstache ese non, é igual, ¿Qué es sí, esto? a él da igual. Eso é vermouth. De levar Luthier, pero é vermouth de broma, de broma para os que estades vendo. No, esto sin alcohol prácticamente. Claro, no, prácticamente, efectivamente. Oye, tienes que tomar 12 o 15, nada más. Non debe haber ningún programa na grella que diga... Oye, ¿cómo te chamas? Que diga tantas marcas como teñía aquí. No, é que está na tele. Son teu moza e non sabes meu nome. Son teu moza. José Antonio. Ven con sorpresa, vaya, bueno. No. Por fin, David, por fin. A ver. Espera, outra cousa, perdón a Carlos. Sí, no. Sí, mira, díxome. David, pero non me chames, non quero entrar, no. David, díxome antes. 40pajaritas.es, vale? Que me accederon. A outra marca. Pajaritas feitas a man. Teño que corregirte. Non hai ningún programa na grella
no que se digan Perdona, tantas Cari. marcas sen cobrar Un duro, a Eso verdad. seguro. Porque vamos. Mira, Llámame por la cuerda. En que consiste a sección de David Noia? No, Que estoy David, intrigadísimo. no, sabes o peor de David Déxame Noia? para o final, David. Mira, no. Charla, é David charla, Noia, David Noia estábamos preparando o rollo e dixenlle, bueno, veo aquí, falamos despois. É que eu xa estuve tomamos antes, algo. gratis tamén. Sí, gratis, bueno, como todos. E díxome, Como que como todos? bueno, logo xa che conto. E díxome, mira, que bo especial de fin de ano. A ver, aínda por riba que vides gratis, vou dicirlle a alguén que non. Pois ben, autoconvidouse. E sabes que pasa? Estás abrindo unha porta moi peligrosa para futuros especiales. Iso é verdad, iso é verdad. David Amor, levo aquí 3 horas. Estou xa prácticamente Enamorado. Non bebas moito que logo en cama non vas a rendir. Bueno, o mellor... Non. O que se vai... Bueno, vexo que vos conocedes máis do que parecía. O que se vai render son eu, porque... Tócala, que es la de... Ahora es demasiado tarde, princesa. Bueno, David, xa que Hola, estamos Carlos, en esta parte de corazón que acabamos de abrir neste programa, cales son as vosas intencións de futuro, xa para que os saiba Hombre, toda... en principio, Cari, ¿qué? Matrimonio. Como? Pediuche matrimonio? Par fuerte. Cuidado. Bueno, pois... se Bueno, este das famosas bodas que estábamos falando antes. Las bodas de Canaán. Correcto. Bueno, algo máis que queirades engadir a este momento de radio... Primeiro presentarme, chámame David. Agora o primeiro Te paso. chamas Laura. Damos 2 besos. Ai. O mellor, amigos, neste Ahora, fin de damos ano... un aplauso a Laura. Sí, por suposto, favor. como non. Laura, a ti. Deixástelo xa. O mellor Bueno, neste... ben. A ver, que neste programa, iso lembra o David, hai 2 anos, unha parella puxose a facer o amor no medio do local no que Ah, estábamos. coño, Lau. No, pero non agora. Non se estaba que non rende. Va a ser a segunda vez. De feito, ai, é que me acabo de dar conta. É que están aquí a parella que casou hai 2 anos. Se coñeceron ¿Dónde aquí. están? Por favor. Están, mira, xusto... Mira, parece que foi Dios. Xusto o carón de 40. Pepe Capelán. Por favor, podedes achegarlle a Pepe. Pepe, ven coller este micrófono porque... Reportero dicharachero. Isto é real, cuidado que aí estamos. Deixa libre o cable na medida do posible, que tampouco é moi doado porque estive aquí Andrés e Nacho estiveron aí liando. Aí estamos. Moi ben. Chegaches. Lucía, rompe todo. Pini, Ábrelle o Pini. ahora. Ahora sí. Bueno, pois casualidades da vida. Estamos aquí con unha parella que se coñeceu no como que non. Ti estabas tamén, lembras Home, aquel ano? Non me acordo, pero estaba. Bueno, estabas, sí. Estaba de casualidad. Oye, Alex. Pero bueno, mira, están aquí o meu carón para a xente da radio que nos ve pola G2. E para Instagram TV que estamos Tamén para Instagram TV. YouTube. Que tal, rapaces? Ben, moi ben. Que tal de convivencia despois de 2 anos? Moi ben. A mí se me pasou moi rápido, Sí, non me extraña. Parece que era ahora nos estabas facendo unha entrevista aquí. Sí. No, Casastes? Que suerte. O que estamos desexando saber todos é, había zancudos na vosa boda? Sí. Sí, había zancudos. Vamos. Bueno, isto xa é unha tradición que tedes vir aquí todos os anos especial de fin de ano e isto o que mantén viva o lume no voso corazón. Sempre lle digo. Sí, dime. Non me vou divorciar de ti porque teño que ir como que non a casar en fin de ano. Sí, señor, eso. Pero renovade esos votos. Espera. Renovan os votos agora, por favor. Vamos a renovar os votos. Non temos cura, pero temos capelán. Quero decir que... Aparte neste país, será por renovar votos. Claro, home. Será por votos. Pepe, por favor, fai o que teñas oficiamos. que facer. Bueno, Oficia. ben. Pois, queridos amigos, Mira, vou ir gravar e todo, Espera. Vale, vai me Isto non se falla vale. habitualmente, o presentador non grava, pero... No. Qué rico O presentador ven gravar. este zumo de manzana, qué pues, rico. Queridos amigas, queridos amigos, estamos aquí reunidos en este día de fin de ano. Estamos en La Gulete. La Gulete, la Gulete. 2 anos despois, estades aquí para renovar. 3 anos despois, estades aquí para renovar os vosos votos. Como era o teu nome, perdona?
María, e o teu é? Emilio, vale. María, 3 anos despois sigues querendo a Emilio como lexítimo esposo? É que eu son moi ben mandada. Entón, claro, xa dicen antes, só por vir o como que non, claro que quero. Pues, como diríamos en galego, que remedio. Emilio, sigues querendo a María? Sí, sí, por supuesto, por supuesto. Isto, renovamos entón os votos ata dentro dun ano, que pode ser como que non ou... Espera, renovamos... Sodes capaces de renovar os votos ata o ano que ven? ¡Bravo! Vale. Los padrinos, los padrinos, los padrinos. Pois o como que non uniu, que non o separe o home. Sí, señor, forte Podedes aplauso. ir en paz. Para María, para Emilio e para Pepe Capelán. Que parte do guión era esta? Non o sei. Bueno, en fin. Mola porque é a terceira vez que tachas a de David Noia. Sí. Porque non pasei de aquí, fixaste. Pero era... Bueno, é como que Cari. queres ter claro que esa tacha, Eso ¿no? está. Cari. Laura era. Agora está con móvil. Pois xa empezades mal. Guardi que... Vale. David, o que facemos é unha cousa. Quédanos algo pendente. Porque están aquí connosco as Izquierdo Sisters. Se lle devolvemos os micrófonos, facemos unha segunda que tiñades outro xogo de impro, queredes? Encantaríame. Pode ser, porque xa queredes que as Izquierdo fagan un segundo xogo de impro, sí ou non? Pois eu creo que ese encanto se colocan no escenario. Damos un fortísimo aplauso a Marita, Lucía, as Izquierdo Sisters. Moitísimas gracias. No, pero espera, Lucía, isto un forte aplauso. Un forte aplauso para as Izquierdo Sisters. Por favor. Que, por certo, para os da radio, hai que dicir que anunciamos isto, Marita marchou, pero isto ten unha explicación. Isto ten unha explicación porque agora mesmo Marita non pode escoitar o que vai pasar aquí. Teño que facervos 3 preguntas, ela non pode escoitar. Esperemos que non haxa ninguna radio prendida en directo o arriba na bulete. Bueno. Ben, Marita cometeu un crimen, vale? Como? Idesme decir agora a quen matou. Con cariño. Que público máis majo hai en este programa? Compramos... Baixiño, non vos veñades arriba. Alex Fidalgo, manos arriba. Alex Fidalgo. Gloria Serra, din por aí. Gloria Serra. Gloria Serra. Tamén que vote por Gloria Serra, o tipo que lle fixo gañar o concurso, tamén é mala sorte. Correcto. Ben. Pero bueno. Preciso que me digades con que matou a Gloria Serra. Unha folla de cortar o bacalao. Con unha exclusiva, con unha... Cunha folla de cortar o bacalao, dixeron aquí. Un sifón. Un sifón. Un picaxeos, con que quedamos? Sifón, uva... Sifón, dixeron por aí. Sifón está ben. A última pregunta, derradeira pregunta, onde matou a Gloria Serra? É moi sinxelo. Non esperabas isto. É pouco isto. sinxelo, poñede un pouco máis difícil. La Noria. Vale. Pois, agora sí, por favor, chamade. Imos a de 3 chamar a Marita. 1, 2, 3. Marita! A ver si baixa rapidamente e imos comenzar. Bueno, eu agora chamas Marita e xa me espero que apareza por aquí Super Piñeiro ou alguén, porque eu xa... Calquera. Non, aí chega un aplauso para Marita, por favor. Asesina! Asesina! Acabas con vidas humanas. Asesina. Así é todo, Terás. con tal de non mandar ninguén subir as escaleiras, barrachedes aquí como porcos no San Martiño. Non cambies de tema, terás morro de vir con esa cara despois de matar a semellante monstro da televisión. Monstro da televisión. Do noso país, Dios mío. Hostia, matei a Galloso outra vez. Non disimules, mataches a
a unha muller que non lle chegas nin a suela dos zapatos, unha muller que está sempre no fío da investigación, unha muller... Matei a Gloria Serra. Faite sorprendida, faite. Gracias, David. Ben, pero de verdade, con iso, era preciso matar a Gloria Serra con iso, con... Desa maneira tan burbuxeante, era preciso, con esa presión... Mateina con sifón. Nota que se que a matou ela. O que non sei... O que non sei é como conseguiches colar este sifón no lugar do crimen. O que non sei é como conseguiches subir a Gloria Serra nese artefacto do demo. Na Noria! Mataina na Noria! Sí, señor. Grandes mentes maquiavélicas aquí abaixo, mi madriña querida, na Noria, Agora, pois sí, confeso. Marita Martínez, Martínez, Na Bertilova. terás que explicarnos como e por qué. Podo explicalo, todo ten un motivo. A culpa é de Pepe Capelán. Que raro. Eu teño unha pasión desenfrenada por Pepe dende hai moitos anos, non vos riades, hostia. Eu asistín a ese intercambio que houbo en Twitter e eu son grupi dos fillos do Estramonio. Bien, vale, eso está moi ben. Hai cousas peores. Non se perde un minuto de facer promoción de algo neste programa. É increíble, é increíble. E máis. Nada, Marita, inocente. No, fun eu. Isto ten unha explicación moi práctica. Eu detetei no tono dos twitters que Pepe quería algo máis con Gloria. Bueno, tamén é verdade. No subrillo de ollos, nos emoticonos que poñía no Twitter, eu dixen, este mamón vai nos poñer os cornos a súa moza máis a min. E non puden consentir eso porque a súa moza me cae moi ben. Entonces, eu que teño isto platónico con Pepe, porque é totalmente platónico, pois dixen, vou na matar. O normal, va. O normal, claro, para que lo de solucionado, o que fago? Mato a Gloria Serra e xa virán facer un equipo de investigación que a ver quen carallo presenta se non é Gloria Serra. Igual a invocan con Ouija e ven do outro mundo a investigar a súa morte, non sei, bueno, derroteros de guión. O caso que eu pensei, en que sitio representativo a podo matar? Eu en realidad quería matar 2 días, pero co vento quitaron os carritos a Noria e tuve que esperar ata o día de fin de ano. Entón mateina aí 5 minutos, non sei como se enterache de Xigina ahora, iba co pato de peluche e dixen, Gloria, espera un momento. E leveina a Noria. E bueno, o do sifón e dixeche, sube que se ve Nueva York. Sube que isto é digno de investigación. Se te subes aí arriba, no alto de todo, hai as 12:30 da noite, hai un ritual que se fai con planeadoras. Sacan a pasear as Nancis iluminadas para celebrar o fin de ano. Ajá. Iso foi a revocación do clan Charlín. Se dedicaron, sabes, os do sur teñen os sicarios, nós temos máis imaginación e botan a santa fora. Entonces, claro, convencina de subir a Noria. E o sifón, pois, o sifón... Eso, o do sifón que? O do sifón... Contanos o do sifón, por Dios. O do sifón, basicamente, eu son unha muller moi pequena con grandes capacidades. Correcto. O sifón chegou ali. Un suelo pélvico maravilloso. O sifón chegou ali. O sifón... 2 caixas de polvoróns, un reloj de cuco para ambientar, e xa puxen media vajilla, a vajilla leveina nas orellas, que xa non me daba o plato, non colle de... Xa. E xa ali o que veu sendo ali, dixen Pepe Capelán, es de su novia e mío platónicamente, saqué el sifón, apuntei a cara, e lle borraches todo. Borrei na enteira, agarrou o patito e saltou. Teño que dicir
Teño que dicir que a camiseta técnica despligouse no camiño de baixada, amortiguouna un pouco, pero rebotou contra un dos carritos e ali xa perdiu a presencia de ánimo. E cando chegou o chan, xa non dou de si. Bueno, pois, Franquiesca Timpache. E os que viades vermú, pedido con cariño que o sifón é o mesmo. Eu trouxe de volta, vale? Bravo. Un aplauso forte para as Izquierdo Sisters, Lucía Veiga, Marita Martínez. Un ano máis, no especial fin de ano. Ai, bueno, a ver, queda... Kelly, ponme unha manzanilla desa de color de licor café, a ver se... Luego. Mentres David Noia pide habituallamento, nos imos facer un pequeno parón. Requerre, que canción me pediches para poñer? Non vou poñer a túa, Non, porque eu non podo facer un especial de fin de ano, levo 3 sen poñer esta canción e vou poñer outra vez, porque é a mítica de Álvarez Guedes. Es cada vez que pienso en ti, esa hai que poñela sí ou sí. E volvemos, porque queda media hora de programa e imos dar as uvas pola hora de, bueno, pola hora que nos peta, básicamente. Porque como non nos deixan dar as de verdade, pois xa as dámonos antes. Ala, chincha rabiña. Poñemos a Álvarez Guedes e voltamos en nada, en menos de 4 minutos aquí, no especial fin de ano. Ai, ves, Ai, que ben, pois aquí estamos, seguimos xa chegando ao final deste especial de fin de ano de Como que non na Radio Galega. É o terceiro que facemos. Mira, vou dicir unha cousa. Acabo de comentar isto a micro pechado, que é a frase que se usa moito na radio. Pero se non tes nin idea. No, pero bueno, iso é verdad, Levo 13 anos aquí facendo isto, non teño nin idea, non aprendín nada. Oye, espera un momento, Carlos. Espera que me pase unha nota. Sí. Ahora digo unha cousa. Estes tres que estamos aquí ahora que nos están dando un plano. Mira que planazo. Mira que planazo. Parece que estamos nunha cheslón. Estivemos no Galicia en goles, os tres no Galicia en goles, Os tres no Galicia en goles, Ah, sí. Os tres no Galicia en goles. Sí, señor. O único que aguanta son eu ahora. No. Pero si levas uns meses, becario. Levas uns meses ali. No, fíxate como vai. Como vai o conto. Estil, gol Estil. Cañotas, que marchou para Vicar Fortuna. Sí. Eu que marchei, que... Yo soy un juguete roto. Logo estás ti. Bueno, sorte, Sí, gracias. Pero bueno, que seipades. Seipades dice? No, bueno. Sí. Sí, agora podes dicilo, sí. Como ti queiras, podes decir. Ti podes dicir o que queiras. Ahora mesmo, despois desas 13 ou 14... ¡Bella Berea! Despois desas 13 ou 14 Coca-Colas deixamos de dicir o que Sí, queiras. podes dicir. A ver, estamos en fin de ano. Estamos en La Goulet. La Goulet. É que se dixo pouco hoxe. E imos, como temos algo pendente, moitísimas cousas que non van sair, pero hai unha cousa pendente dun rapaz que el traballa moito, traballa reo, traballa sempre, sí, bueno, traballa. Eu veño aquí. Ven aquí, pero el ven cos deberes. Di, hoxe vou facer arte ensayo. E nos deixamos de facer porque xa nos dá igual. E hoxe ven moi elegante, porque hai 2 anos veu coa cabeza rapada un chicho deses de que me lleve Dios e unha falda, unha saya desas terribles. Hoxe ves bastante ben, ves? Guapo, meño guapo. Ves moi de... Bueno, moi ben, está dándolle unha aperta a David Noia. O negro estiriliza, que xa o dicía Yo tamén te Chiquetete. quiero mucho, David, sí, claro. Bueno, Cañotas trouxe unha máscara de Darth Vader. Bueno, Cañotas no. Trouxen a eu, pero deixo ya. Ah, trouxeche a ti. Pero era para outro rollo. Mólame o background. Bueno, pois ese é o teu público. Bueno, ese non é o teu público, é o público que veu. E xa que está, pois, disfrutamos de Fernando R. Pero vou contar o que vou facer. Pero vamos a ver, eu vouche dicir Fernando R. Querre, logo ti arreas o que queiras. Bueno. Fernando R. Querre, amigos. Que fía dices? Que toco quiere pedir? Eu moi rápido. Porque aínda que Fran Cañotas e Carlos Tresandi digan que non se remata a década, este ano pásase do 2019 a 2020 e a partir de ahora son a década dos 20, non? Entón, en cada década aprendese algo. Aquí, non creades que estou aquí sintonizando, estou intentando que se escoite ben o Chema. O Chema. Entón, o Chema é un colega meu que me chama ás veces. Moi ben. Entonces vou vos cantar unha canción
sobre esta década. Outras moitas. Dalle, Pini. Ides flipar, Oye. Yeah. RQR na casa, como sempre. De cada década lembraste de algo ou aprendes algo, ¿no? Ostras, vaya panorama. Podemos facer coros? De cada década lembraste de algo. Década. Algo. De cada década aprendemos algo. Década. Nos 80 foi Michael Jackson. A movida e pantalóns moi anchos. Os Gremlins, os Goonies, Regreso al Futuro, Indiana Jones e a segunda de Star Wars. Dos 90 deron para moito. Hulk Hogan, o Taker, Milo Warrior. Os Tazos, o Furby e tamén as Spice, Macarena. Ai! 2-0. Sei, nome. O efecto 2000 que quedou en nada. Un montón de euros e a fui preparada. O YouTube, Rihanna, Beyoncé e Lady Gaga. Década. Alejandro. Década. Lembraste de algo? Década. Yeah. A última. Non estivo tan mal. Comenzamos a usar Instagram e mailo WhatsApp. Fixemos bellos co carado do FaceApp e comezamos a bailar o ritmiño de trap. Os memes, nene, coida non te quemes. Millor que aceleres, se non queres quedar atrás, queres a quen ves no teletexto. Xa ninguén lembrase de eso. E lo sabes, el DAP non vales nada se non tes un like. Se non saben que dicir mellor que calen. A todas horas tertulianos salen. Os deixo facendo o Maniquí Challenge. Fernando RQR está na casa. Sí. Panorama. Oe. Panorama. RQR in the house. Volvo. Queda unha cousa moi importante desta década. Dínolo. Que non vos ides lembrar. Corta Pini. Doulle a capela. Nesta década naceu o Como que non. Con distinto nome e a mesma paixón. Da igual se nos ves na radio ou na televisión. Ofrecemos boa merda e non hai discusión. Así me gusta, hermano. Non temos as mellores cámaras, nin os mellores micros, nin medios. Pero hai algo que non se discute. É que nos tomamos o traballo de facervos rir moi en serio. RQR na casa, David en el audiovisual, Pin en el plástico, Teresa Andica, Pelán, a Piña Creo. ¡Feliz ano, motherfuckers! Da igual. Se son de francés, non pasa nada. É igual, sí que está ben. No, as uvas. No, saleu mal, non hai que repetilo ahora. No, xa está ben. Un aplauso para Fernando RQR. Aplauso. Grazas. Podes levar o atril, por favor, grazas. Pa que non nos quede no medio. Voy a llamar. No, deixa. Os cables no. Aí non nos deixes tampouco. No outro lado. Ali, pa lá. Grazas. Leva-o pa casa, regala yo a David Augusto, que lle gustan moitos atrís. É un seguidor. Bueno, a ver, que chega un momento que todos estabades agardando cando son aproximadamente máis menos. Esa hora tan agardada por todos na que imos dar en primicia, como sempre, antes que ninguén. As badaladas. Efectivamente, as badaladas de fin de ano do Como que non. Por iso pido nestes intres que se coloquen xa na súa posición con dame ese micro, colle este e colle a outro, se queres outro pé de micro. Ángela Triana e Fran Cañotas os que van dar este ano as badaladas do 2000, aí está ben, pasa para lá, aí onde estaba, aí está. Agora sí, un aplauso para Fran Cañotas e Ángela Triana.
Ui. Imos poñer, espera. Hai que pedir máis presuposto a TVG, Sí, porque mareas un pouco. Tía, que xenio ten, Mima. Sonaba o porco de meus avós cando mataban, Sí. Ah, que sí. Imos, É pa matanza. Podemos poñer un pouquiño de ambiente de... No, antes quería contar unha cousa. Pois conta, antes quería contar unha cousa, Sí, se por parece favor. ben. Conta. Que é que me fai moita ilusión dar as badaladas, porque a min o meu ídolo da infancia Sí. Jorge Javier Vázquez. No, Ramón García. era Ramón Perdón. García, o meu ídolo da infancia. Moi ben. Entón, claro, faime moita ilusión dar as badaladas, porque eu vía sempre o que apostamos, acordades vos do que apostamos, máis o Grand Prix. Que Estamos. Ángela. Esto convírteme en Ana Obregón. No, estás... Que Dios te dé salud, estás bastante Bueno, mira, mejor. É bióloga, sabes? É bióloga. Eu creía que ian dicir esa pista con Ana Obregón antes. Sí, eu diría esa. Bióloga, creía que ian dicir bióloga e non nos dixeron. Bueno, nada, seguid. É o que hai, o caso é que... Como se nota que Cañotas é de fútbol porque dixeron que apostamos e a xente empezou a cantar que apostamos, Apuesta lo imposible y no desmarcha atrás. Carlos, Venga. cantamos... Va, ¿sabes qué podemos hacer? Cantamos eso porque no está... ¡Gloria! Perdón. Sabes que podemos facer antes de dar as badaladas? Adiante, por favor. Cantar un gol, o sea, narrar un gol do Celta porque poucos vemos este ano. Venga, va. Entón, tampouco do Deportivo, o sea, a ver. E do Lugo, bueno, só se ven goles do Arzúa, claro. Que ¡Rodrigo! Perdón. Veña, va. Cañotas, Caixa, xogada Ratibrón, xogada de ataque. A xogada Ratribón chegaba no minuto 45 de partido, atacado pola banda dereita Brais Méndez para o Celta de Vigo, a por liña de fondo, colga a pelota o primeiro pau, toca, peina cara atrás o Touro Fernández, chega ya o Aspas. Gol! ¡Gol, Steel! ¡Gol, Steel! Motosserra, Steel, corta céspede, Steel, al hidrolipadora, Steel. Apareceu o mago de Moaña, pelota pola banda dereita, tocou no primeiro pau o Touro Fernández, e o mestre, o crack, o mago, o dar bateas, Iago Aspas, anota o primeiro para o Celta de Vigo. Con Ratibrón, nin rata, nin rato. Impresionante, amigos. Impresionante. Bueno, mira, Esta era a tontería previa ás badaladas, vale, moi ben. Isto non nos facemos responsables, de que narra un do Depor. Narra un do Depor, polo menos, non? A Deportienda, Rúa Real 59. Claro, cuidado, un poquinho. Narra un do Depor por... Esa sí que esa é complicado. Bueno, dalle. Metió Bebeto unha vez, Bebeto metía antes. É verdad, por mira. Mira, además vou falar da mellor xogadora de Depor femenino que é Tere Abelleira. Xogada Steel daquela. É a filla de Milo Abelleira, un histórico do fútbol galego, irmán de Tomás Abelleira, un histórico da terceira división tamén do fútbol galego, e ten un canón na perna. É boísima, vale, tipa, é boísima, Pois tipa. cantamos un gol do Depor tamén. Entón, cantai gol. Como Hanna, Gol de Tere. En Riazor, Cañota. Bueno, neste caso estamos na cidade deportiva de Abegondo. Ataca pola banda esquerda, neste caso Deportivo da Coruña. Pelota que chega para Gavi. Gavi a pura frontal. Deixa o balón para Tere Abelleira. O caneo, o primeiro, o segundo. Chuta con perna dereita, escadra, gol. Gol, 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 Tere Abelleira do Deportivo Abanca. Marcou Club Coruñés. Marcou Teresa Abelleira. Deportivo Abanca 1, Club Deportivo Tocón 0.
Ole. Como Moi mo- ben. Oye, como molaba, Ostras. Como molaba. Bueno, O que pois un gol do Depor. atención porque me din que xa estamos a piques de Ai, que Dios. baixe o Cales son estas as miñas? Oye, cuidado cos cuartos, Nos temos carrillón aquí. Si, non temos que sempre dar. Estas non eran as miñas que traen mala pinta. Bueno, toma, esta patillada. Oye, Eso, son las que dejaron en el colegio, vale, en la puerta del colegio. Temos o carrillón. Imos pedirlle a Chucho González se temos carrillón ou non. Temos carrillón? Sí, por suposto, como non, que é o noso campaneiro habitual. Bueno, como é a cousa? Primeiro soa o carrillón. Hai que explicar, yo non sei, sodes vos os que Primeiro, dades bueno, clarísimo. Vale, veña, dalle. Primeiro vai soar o carrillón. Correcto. Que é ese que vai todo seguido. E despois os cuartos, Os cuartos, non? que aí está. cando nos Ding confundimos dong, todos. Ding dong, Correcto. Catro cuartos. Lembrade os que estades na casa que son 4 cuartos e hai que estar moi atentos ás badaladas, verdade? Correcto. Que nadie se acorda, ao final E as nais badaladas din, son estos 12. son xa... Lembrade que son 12, bueno, cando se vos acaben as uvas, básicamente. Aí parades de comer. Ui, eu son malísimo pa de sopas. Se morro Pero mira, aquí. seguimos Hai comendo. seguro no programa. Sí, hai seguro. Bueno, pues para diante. Hai na porta se te lle das a Bueno, dereita e bueno. seguro sempre. Pues Queda veña, dende trancada. aquí, dende a Noria de Vigo. Estamos With the lights. atentos porque pode Está. caer o carrillón en calquera momento. Vale, vale. Estad moi atentos. Xa vemos aquí a Como Príncipe todo cheo. O príncipe. ¡Ay, Dios! os cuartos! Atención, que agora veñen os cuartos, os cuartos. 2, 3, 4, e as badaladas. Unha. Dúas. Rapidísimo. Modo. 5. 7, 8, 8. 9. 10. ¡Feliz 2020! Impresionante, amigos. ¡Feliz 2020, Galicia! Asiente Nagulet. ¡Feliz 2020, Que se Galicia! levanta, bailándose apertas. 2020. Toda Gulet. Impresionante, Ay, feliz 2020 increíble. Ay, que me adiantado. levanto. Dende Bueno. a Gulet para todos aqueles que non poidades tomar as uvas ás 12 da noite, nos facemos este servizo público e para vos, amigos, xa é 2020. Me llena de orgullo e satisfacción recibir o ano con vos, E imos pedir un fortísimo aplauso Bravo. aos responsables de dar as badaladas este ano, que son Fran Cañotas e Ángela Triana. Grazas, rapaces, vixádeme. Bueno, é un placer. Bueno, imos aproveitar, estamos chegando xa prácticamente ao final do programa. Un ano máis, é un placer tervos a todos vos aquí. É un placer, seguro que hai moita xente que agora mesmo está traballando, agora mesmo non pode estar na súa casa coa familia. E se nos fixemos que estas 3 horas, pois, demos un pouco de humor, un par de sorrisos, unha gargallada a toda esa xente que está traballando, que está agora mesmo no coche de viaxe, puidemos darlles un pouquiño de alegría nestas horas que ao mellor non poden pasala coa xente que queren, pois nos estamos máis que encantados. E se hai xente que está escoitando na casa e quere facer disto unha tradición e leva 3 anos aguantándonos, pois moitísimas grazas. Non quero deixar de dar as grazas aos compañeiros que estiveron connosco hoxe. Vou apartar isto un momentito de aquí. E quero que veñan por aquí, aínda que non sei como vamos colocarnos. Xa están connosco David Noya, Fran Cañotas, Ángela Triana, as izquierdos, Sisters, grazas. David Amor, que veñan por aquí. Pepe Capelán, por suposto, Fernando RQR, Alejandro Martínez Pini. Grazas a todos. Poñedemos por aquí atrás, por favor. Moi ben, bueno, imos facer unha cousa.
Vou aproveitar que está aquí comigo Lucía Veiga. Mira, poñémonos ao lado de Miriam Rodríguez, sí. Imos rematar o programa porque xa nos queda pouco tempo para rematar. Aí estás ben, Chicho. Recolocámonos todos. Temos un micrófono por aí para Lucía. Sí, ese non, ese, perfecto. Moitas grazas. Un que funcione este mesmo. Mira, toma, Lucía. Mira, resulta que hai uns meses os amigos de Levar Luthier, que por certo non comentamos que estiveron connosco amenizando toda a noite, por iso queremos pedir un forte aplauso para Carlos Gil no piano, Chucho González na percusión, Miriam Rodríguez en voz e aparellos varios. Hai uns meses fixeron unha presentación e dixéronme por que non ves queres cantar connosco? Digo, eu canto, pois non teño vergonza ninguna. Pois iso é un sinvergüenza, directamente. Que che parece se cantamos Mac the Knife? E dixenlles, non má sei. Bueno, da igual. E dixen, bueno, pois xa ensayamos ali. E ensayamos unha vez. E o petou. Bueno, pasámoslo ben. Entón, como teño aquí a letra, máis menos sabes, non? Bueno, ti seguesme. A muerte. Vimos unha e outra. Veña. Isto está sen ensayar. E Lucía Veiga, a ver se entre ela e máis eu apañamos. damos o Mike the Knife. Mac the Knife. Non é esa. En canto acabemos o programa, por favor, deixade de servir o que esteade sirvindo a todos os convidados. Bueno, imos cantar o Mac the Knife e imos dar a despedida. Chegan agora os compañeiros, temos un especial por diante. Imos escoitar as baladas de verdad. E hai que dicir que estivo nos controis técnicos Alejandro Martínez Pini, David Augusto na produción, Fernando RQR, Pepe Capelán. E como me dixo David Amor hai 2 anos que é verdade, sobre todo hai que dar as grazas a toda a xente que está escoitándonos tanto aquí na Gulet como nas súas casas, porque sen vos isto non ten sentido. Un aplauso para todos vos, grazas a todo o público e a vos en representación. Lembras como saiu aquela vez? Saiu bastante ben, non? Bueno, pois a ver se nos sae ben. Para vos, para rematar este, como que non, especial fin de ano, Mac the Knife, cortesía de Levar Luthier. Un aplauso, ahí estamos. Damos unha volta e empezamos, vale? Ok. A ver se me sae. Oh, the shark babe has such teeth, dear, and he shows them pearly white. Just a jackknife has old McHeath, babe, and he keeps it out of sight. Lucía Veiga, you know when that shark bites with his teeth, dear. Okay. Dance, baby. Scarlet billows start to spread. Lucía Veiga, amigo. Fancy clothes, oh, we're so magnificent. So there's never a trace of red. Okay, I go. On the sidewalk on Sunday morning, don't you know, lies a body just who's in line, and someone sneaking round the corner. Could that be our boy Mac the Knife? Dale, dale! From a tugboat, Yes, more time. down by the river, don't you know? Yes, don't you know? Where the salmon bags just a drooping on down. All right, that salmon's there. It's still full of weight, dear. Oh
Oh, my God, fucking... Oh, yeah! Now you hear about Louis Miller. He disappeared after throwing out all his hard and car. And now my kid he spends just like a sailor. Could it be our boy done something right? Now Jenny Diver, oh, Suki Tawdry, it's another Lydia, and all losing round. All the life on the right way. Now that my king is back in town, one more time. I said Jenny Diver, was Suki Tawdry. Look at Miss Lola Lydia, and all losing round. Just a life on the right way. Now that my king back in town. Hey, Rag Mob. All right, Rag Mob. Yeah, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Okay. I say M-O, M-O-P, M-O-P-P, map, M-O-P-P, map, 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 R. You say R-A. I say R-A. Now you say R-A-G. R-A-G. R-A-G-G. R-A-G-G. All right, rack. Rec. R-A-G-G-M-O-P-P, rec, mop, do-do-do-ta-do-da-da, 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 R-A-G-G-M-O-P-P, rec, mop. Carlos Gil. I say M-O. He say M-O. M-O-P. Oh, M-O-P. M-O-P-P. M-O-P-P. Map. Ajá. M-O-P-P, map, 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 R. I say R-A. Carlos say R-A. R-A-G. R-A-G. R-A-G-G. R-A-G-G. Rack. Rack. R-A-G-G-M-O-P-P, rec, mop, do-do-do-ta-do-da-da, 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 R-A-G-G-M-O-P-P, rec, mop, do-do-do-ta-do-da-da, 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 R-A-G-G-M-O-P-P, rec, mop, mop, mop. Muy bien. Feliz ano 2020 para todos. Somos de Barlutiere. Dende aquí quero chamar a unha das nosas camareiras, Laura Rodal, que é unha das nosas covers cando precisamos man de obra extra. E agora mesmo precisamos de axuda de todos vos. É moi sinxelo. Rec, map. É fácil? Rec, map. Todos? Rec, map. Rec, map. Rec, cambiamos o tempo. Rec, map. Rec, map. ¿Hasta aquí? ¿Sí? Rec, map. Soy eso. Rec, map. De nuevo. Rec, map. Otra vez. Rec, map. Ajá. Rec, map. Y subimos. Rec, map. Una vez más. Rec, map. Abaixo. Rec, map. Más fuerte. Más fuerte. Rec,
Son mulleres. Imos alá, son mulleres. A ver. Máis forte. Agora os homes. Todos xuntos. Queremos dar las gracias a Carlos Tresandí por cortar siempre con nosco. ¿Cómo que no? G-G-M-O-P-P, Rec, Map. Carlos gira el piano.